Queridos espectadores, amigos, queridos haters deste programa, hoxe está con todos nós Nando Jon. Hostia! Non se calcula! Joder! Cajo na virgen! Acábame de preguntar, neste programa pódense dicir tacos? Todo! Aquí o que faga falta. Aquí cantamos claro con todo. Nando Jon, pero Nando Jon, nombre artístico. Yes. O teu nombre como é? Fernando Secas. Fernando Secas. Fernando Secas, de quen ves sendo? Son de María del Pilar Lansera e de Fernando Mariscal. Neto de Ángel I. Bueno, non sigo porque senón temos aquí esta noite. Pero de onde eres? De Ajiño de Ves. De Ajiño. Edad? Edad teño 37 e está quen chamete. Vai ou non? Sí. 37? Sí. En serio? Chéjame. Pensei que tías máis, Non deixa estar, teño tempo. En serio? En serio, joder? Non, pois puñeche máis, Non, a miña edad artística. Ah, é artística, si non, cantos... Non, bueno, nunca o pregunto, isto é curiosidade. Este é un misterio que sempre te deixo aí guardado. Desde que cumprín 30, nunca máis contín os anos. Entón, é un misterio que está aí. Tú vin outro personaje, bueno, persona, López, se nos estás vendo lá onde estés, tamén nunca me quixo dicir a edad. Diz que era como un misterio. Sí, mola moito ter misterios, porque se non, se sabes todo dunha persona, ao final perdes un canto, non? Sí, verdad. Os artistas gustanos así xugar. Bueno, pois deixémolo en 37, cada un que pense o que sea. Dajiño, Debes. vale. Por que Nando Jon? Nando por Fernando. Claro, a ver. E Jon? Pois porque eu de rapaz, de pequeno, bueno, nunca fui pequeno, pero de rapaz. Es grande, de carallo. Pois de rapaz sempre estábamos, yo, vamos alá, sabes, é como dicir, tío. Aquí en Fisterra é Jou. Sí. Jou, todos, é Jou. Que pasa Jou? Pois nós igual, alá, empezamos con Jon, que pasa Jon, hai que ir alá, Jon, veña, non sei que. E ao final foise degradando a Jou, que era un diminutivo máis bonito, non? Entonces, Jou, pero bueno, eu puse Nando Jon. E ven por aí. Sí, ven por aí. Pero se non, Nando Jon foi cando abristes Instagram ou... Eu son de toda a vida, sí, porque... De 20? No, xa de rapaz, moitos me chamaban Jon, e ao final é un rollo que xa che queda, porque... Mezclastes o teu nombre co Jon. Claro, todo o mundo, Jon, vamos a tal sitio, pois sempre che chaman así. E agora, si artísticamente ou a xente, porque che conoce a ti, a que te dedicas? Que faz? Quen é Nando Jon? Un gaspacho de cousas. Gaspacho é unha mezcla? Sí, de todo, eu teño tanto che coso unha falda que a veces teño que cosela, como Tesme que explicar ese look a min e máis a xente que nos estea vendo, porque dirá, este personaje, quen é? Habrá xente que non che conozca. Claro, Entón dirá, tens que explicar a que te dedicas, a que es atuendo. Pois o tema da falda é desde que empecé a tocar. Eres artista musical. Claro, empecé tocando a guitarra, despois pasei ao baixo. Desde que empecé a tocar o baixo nas bandas, pois sempre usei falda. Porque tiña unha falda de jalleja de miña irmá na casa. E gustoume moito e empecé a poñela. Pero a tuneala. Empecé con unha falda de jalleja que agora xa non a teño... Que non é iso, claro. Non, porque me rompeu de tanto usala. Bueno, co paso dos anos fun adaptando. Agora teño un pouco de escocesa. Bueno... E tes hasta a Belén Esteban. Sí, é que estos son chapas que me van regalando polas festas. Belén Esteban, tes a Torrente, a Rajoy. Buah, teño a trampa aquí, eu que sei. Son cosas que me van regalando chapas. Vamos a cerrar o programa. Mira, hasta está... Mira, unha chapa que me regalaron coa miña foto e todo. Ese eres ti? Sí, isto foi nunha comisión de festas. Dixeron, temos un regalo para ti. Trouxeronme unha chapa... Eu, se fago unha de canta claro, lévala na falda. Pois mira. Estaba guai, non? Teño que facela. O sea, ti eres músico, ti toca o baixo. Sí. Eu, porque xa mo contastes, pero a xente non... Tocas unha orquesta, ahora mesmo. Sí, podese dicir, fose publicidade ou non? Sí. Depois a che cobro, pero bueno, ti digo. Pois na fórmula, agora estou na fórmula. Estás na fórmula e toca o baixo. Toco baixo. Estuvestes en moitas orquestas. Infinidade delas, sí, por ao largo da miña carreira musical como tal, pois, bueno, non os contei, pero igual unhas... Conta. Sí. Dalle. Máis ou menos unhas 20 ou 20. Pero así as máis conocidas? Máis conocidas, pois a Filadelfia, o Grupo Limón, o Suavecito, Palladium, Capitol, Finisterre,
E agora estás aquí na Fórmula. Na Fórmula, segunda temporada, non? Segunda temporada. E que tal? Moi guai, moi contento, moi feliz. O mundo das orquestas, complicado. Mola, o rollo é estar nun sitio que estés cómodo, que estes a justo e que che traten ben. Entonces aquí, pois, todo de maravilla. Nas demais tamén está de maravilla. Nesta estás de maravilla, pero eu quero que cantes claro cal foi a mellor e a peor orquesta onde estuvestes. A peor orquesta na que estuve, depende. A ver, se é en plan infraestructura e todo eso, na peor que estuve foi na que empecé, porque montábamos e desmontábamos nós. Sí. E daquela non O sea, existía... o mesmo artista tamén montaba e... Sí, daquela non existían os escenarios móviles, tiñas que facer moitísimas vermús, entonces tiñas que montar e desmontar ti todo, e despois actuar, conducir, a veces tiñas 15 vermús ou 16 seguidas en agosto, non che pagaban as camas e tiñas que lavar nun río ou nunha gasolinera, ou dormías nun camión ali tirado. Pero isto cantos anos hai? Isto fai moito, mi má, ainda non o sei. E que orquesta era esta? Non sei se dixilo, porque me dá vergonza. Bueno, a xente dime, joder, é que faz cada pregunta. Eu fago pregunta. Cada un, se quere contestar, que conteste. Veña, bueno dicir. Sí. Foi na Galáctica. Orquesta Galáctica. Pero iso existe ainda? Non, eso non existe. Bueno, entón que máis os dá? Sí, bueno, pero... Pero a xente existe. Pero existeu, sí, é metida mesma. Bueno. Pero en plan, peor esa de infraestructura, peor de dicir, aquí non volvo nin de coña, de ambiente, de xente... Bueno, gracias a Dios, non estuve nunca nunha orquesta con mal ambiente, sempre tuve bons compañeiros, pero, bueno, a peor orquesta así na que puden estar, en plan, de estar a disgusto co que tocas, pudo ser a Capitol, porque para min foi así un pouco aburrido, non? O repertorio. Non era o teu estilo. Claro, non era o meu estilo, pero iso non quer dicir que a orquesta sea mala, que é un orquestón, é unha orquestaza. Se tiño que volver algún día, pois volvo, pero... E crees que che van a chamar despois do que acabas de dicir? Sí, son moi bons amigos meus. O que pasa é que eles entenden que eu sou máis moderno e divertido. Xa, a ver, non ten que ver unha cousa con outra. A orquesta é buenísima, pero ti, ao mellor, non estabas cómodo co teu... Co repertorio, porque é o repertorio para xente maior. Entonces, ao final, o que faz é moita cumbia, moito baile, pero a mí me falta un pouco máis de chicha. E como chegas ao mundo este das orquestas? Pois eso foi de accidente, porque, claro, eu empecé a tocar a guitarra en 3 meses, aprendín aí cun colega meu, con o meu viciño Tucho Furón, estábamos seguido tocando, e de repente fixeron un casting unha orquesta, que foi esa Orquesta Galáctica. Entón estaban buscando baixista, pero que pasa? Nadie quería ser baixista, todos éramos guitarristas. E os guitarristas son todos, vou facer o solo de guitarra, eu quero ser o máis guai, eu querían ligar, non? Querían ser o máis tal. Ti querías estar nunha orquesta por eso? Non, eu fui unha orquesta porque ningún dos meus amigos guitarristas quixeron tocar o baixo. Eu dixía, a mí que vai me dar? Se total, vamos a pagar, vou aprender un instrumento novo, e metime. Non quixo ir o meu colega, porque nos fixeron o casting os dous, e ele dixía, non, que eu tocar o baixo é moi aburrido, estás tocando pum, pum, pum. Eu, ostra, que máis dá? O caso é ir, non? Claro, o caso é tirar para diante. Entón, metime aí, a partir de aí encantoume o baixo, empecé a aprender o baixo, e, bueno, cada ano que pasaba, aprendendo o repertorio, o que ten de boa as orquestas é que te vas curtindo moito en diferentes estilos, porque tocas de todo, todos os paus, ritmos latinos, cosas modernas, entonces, pois, faste músico bastante... Pero que tal ese mundo? Porque eu, claro, eu nunca conocín a ninguén que estuvera aí metido no mundo das orquestas, e eu dicía, Dios, ten que ser jodido no verán, porque estás, eu vexo, por exemplo, as máis grandes, non? A Panorama, a París, o Combo, que son así horas máis fortes, que están todo o verán. Un día, outro día, non tes vida. Non, en ese caso, nunha orquesta tan de primeira línea como esa é algo moi exigente, non? Estás todos os días traballando. Estás ensayando en que intento de inverno. No inverno, bueno, teñen seus 4 mesiños ou 3 de vacacións, pero si despois é a full, empezas a ensayar a full, preparas o repertorio, despois é tocar casi todos os días. O rollo é que estás tamén girando por toda España, non é só aquí, entonces os viaxes, os trayectos son moi largos, e perdes moito tempo por aí, estás moito tempo fora da casa. Bueno, ti antes de estar nas orquestas xa tuvestes varios grupos de música. Sí, mogollón. E estuveste xa de telonero con xente ben guai. Sí, tuvemos a suerte de, bueno, de varias bandas que estuven, pois, por exemplo, con Sad Blaze estuvemos de teloneros con Tantangó, con Luz Casal, con M-Clan, tocamos en sitios bastante potentes, a Praza de Toros de Pontevedra, Playa de Santa Cristina, con todo abarrotado, eso é un lujo, sabes? E non botas de menos eso? O sea, ter a túa propia banda... Sí, está moi guai, o que pasa é que son épocas da túa vida, non? Eso paseino,
unha juventud que, pois, bueno, foi... Bueno, tendo 37 anos, ainda é novo. Sí, pero foi máis jove, non? Quero dicir que é un ciclo da vida que ti probas esas cousas e agora, no estado no que estou agora, non o faría de novo porque é moi difícil, sabes? Estás... Nos, por exemplo, deixamos os nosos traballos para ir a enfocar... Para dedicarte a eso. A full co grupo, e conseguimos chegar aí, pero despois manterte Xa. e seguir é moi difícil, porque ti tens que vivir, hai que pagar os gastos... Sí, a ver, tens que vivir, tens que comer, tens que vivir. E faiche falta ter un traballo, entonces con eso non vives. Pero, por exemplo, mira, tiña unha pregunta apuntada para casi o final, pero veme moi a conto ahora. E logo ti que lle dirías a unha persona que quere empezar agora no mundo da música? É complicado, creo, de visto... Eu apoiaría que se quere empezar, pois que luche polo seu soño. Pero como faz? Depende o que queira facer. Se é con a banda, é moito máis difícil. Cantante. Ou músico solitario. No mundo da música, empezar, o sea, como faz? É que hoxe en día con... Que lle deixas mediante. Calquera cousa é moi complicada. Sí, é todo moi difícil, pero ti o que tens que ter son boas ideas e ganas, sobre todo. Hai xente que está traballando de panadeiro, está facendo música... Eu tamén, nos meus ratos libres, vou facendo a miña propia música, cada un vai facendo cando pode. E se de repente ves que eso vai pouquinho a pouco collendo color, pois deixa o teu traballo e dedícate a fondo a túa carreira. Pero como deixas todo, quen che dá a oportunidade? Tens que ter contactos, tens que ter cartos, tens que ter. Contactos hai que ter, pero tamén se pode facer sin contactos, eso nunca se sabe. Hoxe en día igual faz un tema que o pega porque faise viral con calquera conachada. Claro, pero onde metes? En YouTube, nas redes? Sí, o tema. É que hoxe en día onde te expós aí? Sí, hoxe o que máis funciona son as redes sociales, e sobre todo TikTok. TikTok é o que che pode facer viral. Ahora mesmo está ese de Quero darte un beso, arrasando. Sí, as da, como é, grupo, como é? Non me acordo, pero... Sí, son da la de Canarias, son así, yo quero que me dé un besito nada máis, pero son cancións que xa existían. Esas son cancións que xa existían, pero agora cantaron as elas, fixo gracia, todo o mundo a compartir no TikTok, a facer os reels, e agora fixáronse virales. Para o tema música, crees que é mellor TikTok que Instagram? Sí, funciona moito mellor o algoritmo. Pero porque a xente colle as cancións, os bailes e todo eso. Sí, sobre todo eso. Ti faz agora un tema con unha carallada, vou cajar un peido, bumba, vou cajar un peido. E como fales disso, mira, é verdade, estábamos falando antes, ti queres facer, imagínate, humor, ou eu polo menos, cada un terá o seu justo o seu criterio, a conachada máis parva funciona, falar dos collóns, de cajar e tal, funciona, como te poñas un pouco técnico, adiós, en todo, en general. Fai máis gracia eso que calquera outra cousa. A mí fai máis gracia. Mira, falar dos collóns e sí, hai xente, ai, os cojones. Eu teño uns amigos da miña pandilla que sempre que estamos de borrachera de festa, o primeiro que fan é poñer cancións portuguesas que falan da conacha. Eu non sei por qué. Levo un mes con unha canción de quero entalar os collóns os teus dentes. Buenísima. Levan anos de vintaxe os portugueses. Sí. E hoxe saliume unha, pero todo é da cona, carallo, non hai ningún que fale da pirola. É que fai moita gracia, non sei por qué. Pero a veces eu penso, pero serén eu que son moi corta para estas cousas ou hai xente, hai xente como a min. Non, eu penso que iso que nos fai gracia a todos, o que pasa é que, claro... Hai xente que non quere dicilo porque é como, ai... Claro. E agora, claro, como non estás acostumbrado a escoitar eso, de repente escoitas eso que todos pensamos, pero nadie dicimos, faiche moita gracia. Mira os Herederos da Cruz, cando eles empezaron, nunca se cantara así en gallego, bueno, todas as letras que poñían que éramos tal cual falábamos nós ali na ría, arrasaron. Eso que hai que facer, A mí mola, é que temos que facer unha canción. Xa o falamos, que vamos a facer unha canción xuntos. Vamos a facer un temazo que vai a temblar o ministerio aquí. Mi madre, a mí vai me cerrar o chiringuito. Non me van a chamar de sitio ningún. Ela, por qué? Porque, non sei. Igual sí, igual é moi complicado de que lle dirías a unha persona para meterse no mundo da música, pero para meterse no mundo audiovisual tal, é complicado, porque non sabes... É moi difícil. Eu non son nadie para dar consellos, que eu son o mínimo indicado aquí para eso, non? Pero bueno... Sí, pero me gusta saber a opinión da xente. Isto é cuestión de suerte, de estar no momento xusto, e que alguén che dé unha oportunidade, porque senón é moi difícil. Xa, pero contactos. Contactos, e ao final resúmese en eso. Pero a min dame un pouco de lástima, porque eu vexo que hai xente que vale para moitas cousas, en plan, música, o tele ou tal, e non lle dá oportunidade a nadie porque non ten eses contactos. E outro que eu hai xente na televisión que digo, pero que pinta este aí? Sí, eso pasa moito. Que non nin sabe falar, nin ten gracia, nin é guapo, o sea, non ten nada. Que pinta aí? Pois contactos ou números.
Sí, eso pasa sempre. Pero números por ter X seguidores, pero non por ter máis seguidores tes máis gracia ou eu é que teño un humor tan selectivo. No, eso pasa así sempre, pero non só no audiovisual, sino tamén en calquera outro traballo, non? Sí. Pero, hoxe, gracias a Dios, temos as redes sociales que igual temos máis éxito. Mira, por exemplo, con Canta Claro, isto vai a petalo, máis que a televisión, entendes? Está petando, non va a petar ou non, está petando. Está petando. Mira, temos agora 12.200 ou 12.300 seguidores en cousa desde junio. Claro. Moi pouco. Claro. Isto que anche di que isto non teña máis audiencia que Telecinco, seguro que sí. Bueno, a ver, que Telecinco... A ver, a xente agora non ve a tele, No, por eso, que isto está cambiando todo, Así que... Estámonos dispersando do tema, xa dixen, eu son moi dispersa. Orquesta. Cal foi a anécdota máis curiosa que dixas da orquesta? Seguro que hai 50.000, pero a que dixas ti curiosa, random, rara ou unha anécdota que dixas? Mi madre tiño moitísimas anécdotas, imagínate, moi de historias, porque cada día estás nun sitio diferente e pasan mil cousas. Sí. Pero, bueno, contoxe así unha rápida ou unha larga, como queres? Conta o que queiras, ti conta. A ver, sin ir máis lonxe, unha vez estábamos actuando nun sitio, unha sesión vermú, subeu o montador para colocar o... Nos levamos a máquina... O montador é o montador de escenarios. O montador, sí. Sí. Eu que sen dis o montador, dis nunha festa, mellor a xente pensa que é o montador do pueblo. O das cabras. Non, é que sea aquí... Como hai que explicar todo? Claro. Sí, porque o montador de escenarios. Sí, o montador que ven con nós, que sempre monta un escenario e o recollen, non? Sí. Bueno, pois ven a colocar a máquina de fume, e despois da máquina de fume tiñemos un ventilador destes no suelo para que axude a que o fume se disperse por todo o escenario, non? Sí. Vale, pois subeu arriba, probou a máquina de fume e foi a mover o ventilador. Pero, é que non vou dicir o moi burro. Bueno, si vou non dicir, o moi burro colle e mete o dedo dentro. Dentro de que? Do ventilador? Agarrou o ventilador así e meteu o dedo dentro. Entón, caspa, ras! Cortoulle unha falange, ras! E saleu o tipo así co dedo así botando sangre polo escenario, ras! E nós estábamos ali tocando, e o tipo como... Pero xa estaba en plan tocando, en directo? Claro, nós estábamos tocando, e o tipo foi a probar o fume, por aí está mal, vamos a recolocar. Foi a recolocar e cortou o dedo. Mi madre. E nós estábamos tocando, e mirando para o lado, e parecía unha jaliña así co pescozo cortado. Pero non paraste de tocar. No, que vamos parar? Non paramos, ali o noso jefe non paraba ainda que morrer alguén. O noso jefe seguía para diante. E a xente abaixo. A xente. Despois, mira, o tipo foi así por escenario correndo, nós tocando, Imagínate a situación. E o tipo vai as escaleras do escenario, e claro, ao perder sangre desmayouse. E saqueu ali. Pero que non é perder sangre, o sea, perdeu o dedo. Si, perdeu o dedo, e ao chorrear a sangre, ao baixar as escaleiras, ali xa se desplomou e desmayouse. Entón, aí sí que paramos. Aí xa dixo o jefe, hostia, para, porque isto é grave. Flipas. Bueno, así deses moitísimas. Pero en plan anécdotas de borrachos, seguro que 50.000. Mi madre, mira. O típico borracho que sube ao palco, fai calquera burrada, deses sí. Deses hai moitas, pero bueno, agora hoxe en día, cando sube así un borracho, xa... Quitádelo. Si, quitámelo, e se non, pois das unha patada e tíralo abaixo. Paleira. Ahora, co escenario tes un rollo un pouco máis protegido, pero antes metía medo, Eu, por exemplo, nunha orquesta que estuve, foi no Val do Naseiro. Onde? O Val do Naseiro, non sei se conocedes esa festa, é unha romería... Non me sona nada. É por alá por Viveiro, é unha animalada. Alá por Viveiro son moi bravos. Sí, flipas. Era unha semana de festa, todos borrachos como a cans, e nós estábamos tocando coa orquesta, e tiñamos un cantante e unha cantante, non? Así, os dous eran unha parella así, no centro do escenario. Pois estamos tocando e vemos ali un tipo subido a cachaperras do outro desde o fondo e viña andando por diante do palco e chega, nós estamos tocando así e chega, ponse diante do escenario, ponse diante da cantante así e colle e metelle así a man na conacha, plas! Que diso? Flipas, tío, eu flipei, pero este hijo de... Pero en plena actuación? En plena actuación. Pero iso cantos anos hai? Eso hai moitos. Pero como acabou con... Como acabou, paramos de tocar e... Desde os hostias. Venga, imagínate. Desde os hostias. Imagínate. Non lle demos as hostias porque estaba todo cheo de xente, de cazurros que podían vir a contra nós, sabes? Pero paramos de tocar, por supuesto. Ostras, de que vai a xente, sabes? Mima, pero se é hoxe, como é o conto? Se é hoxe, hai móviles grabando, o tipo cae o pelo, acoso sexual, é que... Sabes o que ten? Que antes normalizábamos cousas que non eran normales. Sí. O sea, non as normalizábamos, pero quero dicir, non facíamos nada. Claro,
E o ambiente orquestero sempre foi así moi, ou eu desde fora, eu e moita xente, vímolo así como moi machista, non sei a mellor a palabra, porque sempre ves, nas orquestras, as chavalas sempre van tetas ao aire, culo ao aire, todo ao aire. Por que? Porque vende. Bueno, pero eso igual é culpa das redes máis que das orquestas. Das redes? Antes non había redes e sempre foi así. Tiñan que salir as cantantes enseñando tallada. Pero non tanto como agora. Nos homens ali atrás, tocando a guitarra, carallo, que si, un tanga, uns pectorales, non? Eso non. O sea, todo enseñar a muller. Oxe, gracias a Dios, as mulleres que traballan en orquesta salen como elas queren, porque non hai un... Pero non lle din hai que ir con estes modelitos. Hoxe en día, non, eu non vivo eso. Os jefes suelen darlle libertad para que se vistan como elas queiran, elas vístense como máis guapas se ven. Eles si se ven guapas con un body, pois poñense un body. Pero antes, antiguamente, sí que vin eso. Había jefes cazuros e machistas, e sobre todo representantes, porque había jefes de orquesta que eran moi... abaisaban as orellas porque eran moi burriños, non tiña personalidade, e todo o que dicía o representante... Si lle dicía, a cantante canta moi ben, pero ten que enseñar un pouco máis as cachas, ou ten que enseñar un pouco máis as tetas, porque xa non vende orquesta. Eran animales de bellota, sabes? Eso, gracias en Dios, eso non existe, sabes? Eso xa pasou. Pero non crees que por culpa deso vos metían a todos como no mismo saco? Non, eu nunca me sentín... Ti nunca te sentiste así? Que a mí me trataran así, porque, joder, non son así, sabes? Pero sí que hai... nunca sentín eso. Non sei, ou a mí me dá a sensación, non? Que hai moitas orquestas ou ves a moitos tipos que van con ese aire de chulito, de como estou nunha orquesta, yo ligo, yo ti... Sí, eso máis antes, porque fai anos ti traballabas nunha orquesta, chegabas a unha festa e tratabanche como se foras Ricky Martin ou Beyoncé, facían así, bueno, levanche de comer ás casas, traíanche incluso regalos. Nos tocamos en Portugal unha vez e viñeros a buscar as afueras para traernos a festa, ramos de flores para as cantantes, regalos para nós. Pero esa hora non. Eso non existe, xa fai anos, sí. E agora, porque, a ver, eu vivín esa transición, claro, os músicos e sobre todo os jefes de orquesta dabanlles unha man e collín un brazo. Eu vivín cos meus jefes, da igual a orquesta que fora, por exemplo, íamos facer unha vermú e dixía yo a comisión, bueno, tendes aí na cantina, podes beber o que queirades, que vos non vos imos a cobrar, que tendes todo pago, non sei que, non sei canto. Joder, unha persona normal e corriente, se toma un refresco, toma un vermú, pois tómalo, agradecese, pero... Sí, pero haberá uns que se aproveiten e ala, veña, barra libre. Esta xente só era dixilles eso e quedaban ali. Nós íamos para o hotel a dormir toda a tarde, eles quedaban ali na barra a beber. Si, e depois a noite como tocabas? Despois chegábamos a noite e estaban mamados como a prea. E como tocabas? Pois... Como tocan, como cantan? Cada un facía o que podía, pero moi mal, Porque a min agora estáme recordando unha persona que tocou nunha orquesta moito tempo, que se fixera viral por uns vídeos, seguramente sabes quen é. Seguro. Un que cantaba e movíase a boca moito. Sí, sí. Iso, eu sempre tuve o rollo, agora porque saliu facendo unha entrevista e dixo que sí. Pero había xente que decía, pero cantará, está a posto de verdad ou fará a parodia porque vendía? Bueno, a veces facía o adrede tamén, pero... Pero sí. Pero sempre se dixo que o mundo das orquestas había moita droga, porque había que tocar moitas horas e había que aguantar. Bueno, ti vístelo? Hai na igual, sí. A ver, date conta que moitas das orquestas que existen hoxe en día foron feitas por, digamos, narcotraficantes, non? Ai, eso non sei. Bueno, pois sí. Pero porque, o sea, un narcotraficante armaba unha orquesta? Sí. Porque montar unha orquesta hoxe en día costa moitos cartos. Pero o narcotraficante metía os cartos? E pois buscaba o cantante e buscaba como era o conto. A mí encántame, claro, ese tema. Fai moitos anos, pois, había moita pasta, sabes que eso era... Entón, eso que quería montar unha orquesta, que tiña cartos por eso, pois, podía montala facilmente. Iba tocando as mellores orquestas, quero cantante ese, quero guitarra aquel, canto costa. E montaba ele unha orquesta? O sea, que ele fora doño da orquesta, ele non participaba, ele nin cantaba, nin facía nada, ele compraba a orquesta. Sí, sí, sí. Puña os cartos e montaba a mellor orquesta que pudera haber. Iso sí que non sabía, Pois moitas das orquestas que surgiron por ter unha Pero persona detrás con cartos. hai algunha hoxe en día, sin dicir nomes, hai algunha hoxe en día que estea montada por un? Non, hoxe en día non. O que pasa é que as que quedaron así montadas pois foron delegando, entendes? Imagínate, se montaron unha fai 20 anos, quedou, imagínate, o pianista quedou encargado, e agora leva o pianista, ao final vendeulle a parte, ou comprou unha e tal, e agora non existe. O sea, sin que
que se és traficante montes algún negocio para tal, pero que un traficante monte un orquestra. Sí, eran cartos para blanquear, porque iba todo en negro. Pero nunca escuitara. Sí, daquela sí. Bueno, incluso moitos negocios. Eu, por exemplo, lá en Ribeira... Claro, aquí nós vivimos en sitios, claro, Ribeira, Fisterra... Sí, sempre pasa algo alrededor. É que, claro, son sitios que ves negocios de... Isto de onde saliu? Pois tal, isto... Claro. Pero non por eso, sabes que pasou con todo isto? Que eu conozco personas que arman un negocio limpiamente. Vaille ben, fan cartos, ese vive da droga. Ese monta uno da droga. Sí, que porque logo, ti non podes montar un negocio que che vai ben e que non veña dai, pero se teñen esa idea preconcebida de que todo o que vai ben é porque ven da droga. Sí, eso escoitase moito, moita xente que xa che tacha deso se che vai ben un negocio, pero que lle vamos a facer? Somos nós así. A ver, vivimos onde vivimos e a mellor temos ese estigma ou esa cousa metida aí na cabeza. Tamén era un bo tema para unha canción. Sí, En plan, quero vivir da droga, pero a mellor... Bueno, hai que dar un... Quero vivir da droga. Ti crees que nos van a chamar da televisión a cantar un tema eu quero vivir da droga? Non creo. Non creo. Eu creo que mellor di mamá quero ser influencer. Sí. Eu penso que sí, mellor. Bueno, mundo da orquesta, entonces que? Sigues a día de hoxe? Sí, eu sigo porque estou moi justo. A parte, depois fago que me gusta, sabes? A traballar do que che gusta é un privilegio, sen día. Vale. Deixarías? Sí, deixei moitas veces a verbena. Pero sempre acabastes volvendo. Porque, claro, eu montei os meus negocios, son ciclos da vida. Eu montei a miña empresa, despois, por H ou por B, non me foi ben o que fora, volvín. Non me caen os anillos e teño que volver a traballar en eso. O que pasa é que, claro, ahora quixeno facer tamén, estaba na Orquesta Finisterre e montei o meu local para deixar ese mundo, porque claro, vaste cansando tamén de andar de aquí para lá, non ter vida, perdeste celebracións coa familia, é unha vida bastante dura. Bodas, amigos, eventos, perdes mogollón de cousas. O sea, tes negocios tamén. Que che parece se falamos ahora de negocios? Aló, que faga falta. Veña. Xa me traes outro look. Porque ti estes looks, que pasa con eles? Porque a xente dirá, pero este tipo ven disfrazado. Ou ti és así polo normal? A ver, eu son así de carallada de festa. E aparte, bueno, pois é un pouco o look do artista, non? Digamos. Claro, porque os artistas levan así looks. E tes diferentes, non? Sí, teño diferentes looks. O que pasa é que depende da canción. Do momento. Sí, do momento, da época. O que pasa, a ver, o que máis me gusta é o camisón este que teño moito cariño porque era da miña abuela, e poño moito. Pero era dela de verdade? Si, era dela de verdade. Pero añadistes ya algo? No, o camisón era así tal cual, as volantes se viñen incluídas, eu meto os complementos, vou cambiando. Gafas, os collares, pero tes un complemento que a mí gústame moito. Levanta, por favor, a falda e cruza as pernas, que o vexa todo o mundo. A ver, veñalo. E o que pasa é que isto va non censurar, Non, aquí non se censura nada. Vale, a ver. Ai, Dios mío, que nervios. Ai, que eu confín e súa... Ai, no, eu antes asustei. Ai, por favor, é que me agrima. Este é o Badal, aí vai o Badal. Acércate aquí, ó. Porque eu antes, xuramos por Dios, que eu antes sintouse, eu pensei que era algo de verdade. Pero asustaste. É que, espera. Logo nunca viches unha cousa. No, pero é que me dá moita grima. É que... Ai, Dios mío. É duro, de verdade. Non apretes tanto, caracho. Ai, séntate. Pero, a ver, a min contame, por que chegou eso aí? Bueno, quero dicir que é grande como a ti, mete medo, Mete medo, pero ten a cabeza moi grande, non? Si, ten a cabeza moi grande. Isto mete medo porque isto non é fácil meterlo en ningún lado. Pero eso é de verdade. O sea, eso é algo que usaba alguén. Sí, por lavada. Por desgracia, sí, Por desgracia, sí. Pero por desgracia, por qué? Contame esa anécdota. Isto era dunha ex miña que tiña o agachado. Nun sitio dun armario tiña o agachado. Eu nunca o vin. Pero despois de anos, que nos deixáramos e tal, pois apareceu ali. Pero despois de deixarvos aparece, pero nun sitio vivía de los dous, non? Sí, bueno, nun sitio, nun piso e tal. E marchou e le deixou no ali. E atopástelo. E atopei e dixo, anda carallo, isto aquí. No, carallo, sí. Eu sin saber nada. Pois agora vou usar eu. Pero claro, joder, úsalo pero en plan coño, sí. Sí, en plan, a ver, claro. Claro, que non hai que explicar todo, porque por a xente di, vete por nós. Bueno, que fajas ti na tua vida privada, non nos importa, ou sí. Bueno, depende. A xente é moi morbosa, a xente quere saber. Pero mira, pero logo, vale, a tua moza tiña eso aí agochado, pero logo era unha vergonza dicircho. E logo, que pasa? Ti podes ter parexa, mas usar historias. Claro, joder, non se poden usar. Cantas máis millor? Se lavaste. Elo.
Non me se lava, non. E por que non cho dixo? Non sei, igual tiña reparo, eu que sei, igual nunca sei... Pero non te sentistes en plan, non lle chegaba o que eu lle daba, non? Non, que va, simplemente me fixo coña, e eu collín... Pero era grande, é grande. grande. Como ela para ir de festa con ela. Non, si. Empecé a poñendo na frente, así, porque ten unha ventosa. E eu con ela así na frente. Mi má, o que pasa que era... É que é grande, o sea, é larga, gorda. É do meu tamaño, XXL. Igual. Está ben. Entón, se era do tamaño, para que tiña unha... Porque igual lle recordaba a min, cando non estaba, tiña que usala. Pero se a deixou atrás, cando che deixou. Non me está cadrando a historia. Non, aquí teño que facer o equipo de investigación. Non, pero que non ves, que cousa que ese día a xente vai pensar nada, xa lleva... Vamos a cambiar de tema. Vamos a falar dos negocios. Veña. Cantos negocios tuvestes? Poucos, realmente poucos. Ahora mismo tes un pub que se chama Liverpool. Sí, Liverpool Music Club, en Ribeira. En Ribeira. O música en directo, é os chupipollóns que meten medo. Como ese, non? Sí. Ten uns vasos de chupito en forma de eso. Pero non é tan grande, No, se non bebes un e xa vas no aire. No, claro, porque eso, mi má, solo enchendo os huevos, xa son 2 chupitos e medio. Si enchemos todo, mi má... Canto é, o sea, canto é o chupito? O sea, se enche os huevos, xa é un chupito. Se enche os huevos son 2 chupitos e medio dos pequenos. Entonces, si ya enches toda a pirola hasta arriba, é como se estuveras bebendo un barriñón, un cubata de licor café, Pero non enches a pirola hasta arriba. No, solo estos huevos, porque son 2 chupitos e medio. Si non, matamos aos clientes, non queremos matalos. E canto cobras ese chupito? Está barato. Canto? Ahora mismo está a 4,50, pero O chupito? Vámonos a subir. Me cago en diola, pagaba eu cando salía 4 euros por cubata. Claro, porque non é un chupito pequeno, son 2 e medio. Son 2 huevos. Se botar a conta, sale máis barato. Son 2 huevos con la pirola. 2 huevos máis a pirola. E ainda por riba leva a leite condensada pola punta para que pareza a corrida toda. Pero esos chupitos beben os homens e as mulleres ou só é para mulleres? Iso é para todos, pero... Para quen queira? Ten máis éxito cos homens. Sí? Sí. As mulleres dalles máis reparo, máis vergonza. Eu? Sí, parece que non, pero... E os homens non lle dá vergonza vir por unha pixa? Bueno, a ver, hai homens que beben pixa. Sí, pero ca carallada e co chiste, pois encántalles. Sí, está guai. Tamén, eu sou máis chupipollóns. Chupipollóns? Toma. Pero eso está, pero por que non abrimos aquí en Fisterra outro Liverpool con chupipollóns? Unha franquicia? Está feito? Sí. Sí, joa. Mi mata de negocios. Cantos hai? Cantos tuvestes? Antes de abrir o seguinte, contame. Bueno, tuve tamén fai anos o Trisquel, en Ribeira. Trisquel, pub, bar, o que era? Era unha vinoteca con música celta e música folk, así estaba enfocado en eso, pero despois convirteuse no local de festa de primeira copa. Me gusta máis los chupipollóns que ese estilo. Bueno, os chupipollóns arrasa. Ahora estou esperando polas chupitetas. E por que non faz os chupiconas? Estou esperando polas chupitetas, que me van a chegar. Entón, tens que tomalas a pares. Veñen así, dúas tetas así, e tens que chupar. Pero veñen o vaso pejado? Ou son 2 tetas por un lado? Ven o vaso pejado. Son 2 tetas un vaso? Claro. Pero tens que beber primeiro dunha e depois da outra. É como o porrón, non sabes? Sí. Tens que chupar do pezón. Pero bueno, isto non pode saber nadie, que despois capime todo o mundo, non pode ser. É igual, está todo registrado, patentado e todo. Pero estes vasos, o sea, mandástelos ti facer? Sí, tens que... A ver, os chupipollóns non, que conseguimos alá en China, pero as chupitetas... Que non terán os chinos? Sí, teñen de todo, E as chupitetas? Chupitetas tens que encargalas a unha fábrica. Sí. Claro, porque non existe. E por que chupipollóns e chupaconas non? Ou como sería? Chupaconas. Chupaconas, chupicollóns, chupaconas. Sí, mola. Ou chupapixas. Hostia, molaría. E como sería o vaso? Sería raro, non? Ostras, o da cona, imagino, así como se fora unha palmera de chocolate e bebendo así polo canto. Non. Podía molar, Que pasa que tienes que apartar os labios. Ai, Dios. Que asco, por favor. O sea, como pasas de ter un local celta tal non sei que, rollo vinoteca, a tamañas jorradas? Porque, a ver, hoxe en día, que é o que se leva? As jorradas. A jorrada sempre vende? Sí. Si vende? Sí, joa. A xente está osesa perdida. Ti hoxe en día faz un bocadillo de xamón e queso, coa forma dunha pirola, e só polo tontería do chiste e facer o vídeo en Instagram, vas a petar. E a min por que non se me ocorreu antes? E non dou máis ideas. Eu que sei, son así. É verdad, para que? Verdad, eres un lince dos negocios. Non, o que pasa é que é o que se leva. Eu penso que sí, que funcionaría, non? A xente agora está obsesionada co sexo, non? Mais que antes. Sabes que pasa? Que agora temos máis libertad. Entonces, pode ser. Podeles poñer nas redes e non pasa nada. Faz carallada. Non pasa nada. Pero que máis negocios, a ver?
Bueno, pois teño tamén un estudio de grabación que levo tempo así con el. Non, pero tuvestes antes, que iso é o plato fuerte, tuvestes máis locales, non? Locales, só tuvestes ese? Sí, o Trisquel e agora o Liverpool. Bueno, tuve tamén o Desván en Ribeira, que era así... ves? Sí, ostra, unha carpa así bastante grande, que facíamos tamén música en directo, todo o rollo, pero eso pillónos a pandemia, despois, bueno, foi un pouco... E co Liverpool canto levas? 2 anos xa. 2 anos. Estuvemos falando, este home máis eu, que o mellor levámoslo canta claro ali. Ti que dis? Sería un puntazo, Por min, bon. Na parte de arriba ali, está guai, podemos Hai que buscar un invitado guai que a xente... Pero pagando, O que queira vir o canta claro en directo se paga. Ai, eu que negocio, queres? a ver, eu sempre digo, un negocio é para que dea cartos. Se non dá cartos non é un negocio, é un hobby. Sí, eso é así, Ti deixasme o local, eu cobro e xa miraremos os porcentajes. Sí, non te preocupes, está feito, é a tua casa, sí, Juan. Eu tomo moi aquela palabra da xente, Eu que me dixan, avante, hai que facer o local e mala música. Pois para semanas vamos para lá. Bueno, para organizar todo. Bueno, a ver, tampouco nos quentemos, facelo, pero hai que facelo con calma. Entón, o teu negocio fuerte é o da música. Tes un estudio. Sí, teño un estudio de grabación. Bueno, gravo música para un mogollón de xente que me encarga, sobre todo agora de música urbana, así que é o que máis se leva e tal, pero tamén teño grabado a bandas, meter a batería na casa e gravar así con micrófono todo, bueno, pero agora o que máis se leva é iso, música urbana e así. E van a túa casa a gravar? E como che deu por dicir, fago un estudio? Eso foi porque, a ver, eu gravaba sempre as miñas bandas, e, bueno, as bandas dali dos veciños e tal, de vez en cando. Na pandemia, cando me quedei sin traballo e botei un mogollón de meses na casa, en vez de estar tirado no sofá, púseme no estudio a aprender, algo que sempre me gustou, e empecé a meter caña a eso, a produción musical. Bueno, tampouco non son ningún... Pero bueno, fago así humildemente o que podo, polo menos para facer a música así que me gusta, sobre todo os meus temas e a xente que quer vir gravar. Está guai. Porque ti empezastes gravándolle temas a xente, pero ora faz os teus propios temas. Claro. Que daí tamén veñen os disfraces. Claro. Os disfraces son os que levas cando cantas os teus... Claro, que eu estaba gravando temas a mogollón de xente, viña por ali a gravar, e dixo, me cago, estou gravando por todo o mundo, foi un tema para min, a ver. E cal foi o primeiro tema que sacaste? O primeiro que saquei foi Chegou o Brán, fixo así de carallada. Ti solo? Sí. Ese foi o ti solo? Sí. E sacástelo e que? Ben. Triunfou, sí, ese ano que saquei, pois, hasta gustou tanto que montaron varias orquestas e todo. Sí, que esa canción foi a que sacastes con Lito. Non, ese foi unha canción que saquei que falaba de carallada, de ir de festa, estábamos esperando para chegar o verán, para ir a ver o combo por aí. Vale, entonces sacastes unha canción que eu sei que cantástela e fixéstela con Lito da Panorama. Esa cal é? Eso é Poano Deixo. É verdad, Poano Deixo, que falaba de xente que estaba nas orquestas, que estaba así como caimada, non? E dicía, Poano Deixo. É que eu levo sempre escoitando desde os 15 anos que empecé nas orquestas, todo o mundo dicía sempre eu Poano Deixo, estou carallo desto. E sempre se queixaban, sempre que todo o ano cagándose na Virgen, e depois chegaba setembro e renovaban. Nunca se iba nadie. Porque a carto, non? Está ben pago, non? Sí, está ben pago, pero, bueno, nas jugos orquestas. Sí, habrá de todo, pero bueno. Pero sí, sabes que pasa? Que todo o mundo estaba queimado, se cajaban todo, pero... Pa onde vas despois? Claro, despois chega o momento de verdad, pois vou seguir un ano máis e tal. Ao final non marchaba nadie. Entón sempre me fixo gracia eso, non? Esa expresión. Poano Deixo, todo o mundo estaba con esa carallada. E chamamos así, Poano Deixo. E en que momento dixestes, vou a chamar a Lito? E el que che dixo que sí. O sea, como foi ese... Pois eso foi porque eu pensei, a ver, no mundo da verbena, porque a canción fala de todo, non? De todo o malo que nos pasa aos músicos da verbena. Sí, os das orquestas. Que se faz moitas vermús, que se non che pagan as cenas, non che pagan as pilas, que, bueno... As pilas? Sí, as pilas. As pilas dos instrumentos? Claro, a ver... Pero van a pilas? Isto é unha historia. Sí, non teño idea. Bueno... Fai anos empezaron a implantar nas orquestas as emisoras inalámbricas, non? Sí. A dos instrumentos? Sí, e máis as de... A dos micros de cantar, isto. Pero antiguamente conectabas cun cable e ibas a mesa de sonido e acabouse. Sí. Pero claro, empezou a modernizar e meter emisoras. Que pasa? Que había as orquestas tal que pagaban as pilas todo o ano, porque se é un gasto... Home, será o normal, non? Polo beneficio da orquesta, non? É como... É algo do negocio, é como se... Non sei, teño un bar e dixo yo ao camarero que trae as copas.
Tal cual. Non? Sí, tal cual, ves? É o mellor exemplo, sí. Non sei, foi así un que se me ocorreu agora, Sí. pero carallo, os instrumentos, é que os instrumentos son da persona ou son da orquesta? Claro, o instrumento é algo personal, o instrumento é teu. É teu? Sí. Bueno, entón, a mellor aí, non Unha sei. guitarra, ou un baixo, ou unha batería, ti tes o teu instrumento, igual que se eres un albañil, levas a túa ferramenta, non? Sí, Sempre o tes teu a túa taladro, caixa. o teu... Claro, sempre tes a túa caixa de ferramentas ou tal, non? Pero neste caso, unha mesa de sonido, un equipo de sonido que é o da orquesta, e incluso as emisoras, a maioría Eso é deles. Sí, a maioría das orquestas poñen eso. E hai moitas outras orquestas que che obligan a que o compres ti, que che obligan a que ti pagues as túas propias pilas, que son un mogollón. Joder, pero as pilas, Durante tío. un ano son moitas. Bueno, claro, non sei o que consume eso. Pero, hostia, eran moi cutres. Sí, a ver, ao final, pois eso. Ao final, pois... Sí, pero po ano non deixaba ninguén, ao final. Non. Entonces, fala desas caralladas todas, incluído eso, non? E do que se queixa a xente nas orquestas. Sí. E dixen eu, a ver, con quen podo falar eu da verbena que non faga isto, que este facendo as cousas ben? Pois hai como 2 ou 3 persoas nada máis. 2 ou 3 jefes de orquesta que están facendo as cousas ben. Entonces, ocorreuseme falar con Lito, e dixo, ostra, voulle comentar a Lito, que el vai a dar igual seguramente. Pero ti conocías a Lito de antes? Bueno, sí, conocíamos de coincidir e máis de falar en festas, pero ti nunca traballaste con el? Nunca traballei con el, pero... Traballarías con Lito? Sí, por supuesto. Lito, contrata que este home. Lito é un crack. Irías? Eu teño moita admiración a él, porque todo o que consigueu durante a súa carreira a pico pala, é un esfuerzo que iso é inconmensurable, o que traballa, é a cabeciña que ten. Non, sí. Porque ainda non está acabando a temporada, xa está pensando na seguinte. E aparte do ben que o fai, porque levar todo eso, ese elenco de artistas e de traballadores, co difícil que é, que todo é un engranaje que ten que funcionar. Eso é a ver, é moito traballo, moitas horas, moitos meses. Eu non sei como fan, o sea, para... Imagino que terán que ter un sitio para ensayar, para bailar, pero quen lle diseña todas as coreografías? É un mundo que desconozco totalmente, me parece super complicado. Por eso sempre están na cresta da ola, esas orquestas son grandes, por exemplo, Blas, o da París, Peque, da Fórmula, Lito, Panorama, son xente que está consagrada, que están aí arriba top, por qué? Porque curran. Son os currantes e ainda por riba teñen a creatividade, joa, e fano ben, non? Entonces, teñen o seu merecido, que é iso, non? Pero traballan moitísimo, son xente que están sempre pensando en renovar, eso conleva moito desgaste, psicológico e físico. E foi aí onde dixes, este é un crack tal, vonlle dicir para facer a canción. Claro, pois propúxenlle a canción, eu fixena na casa, maqueteina, e cando tiña así máis ou menos feita, pois falei con el, mira, teño aquí esta canción, se che mola cantalo comigo, dámoslle pa diante. E por onde lle escribistes? Por Instagram? Non, por teléfono. Tiña no móvil del? Sí, tiña o teléfono. Vale. Sí. Inviteino aquí a Canta Claro. Sí, ostra, que guai. Pero ainda non me dixo nada. Porque está moi liado, seguramente che dije que sí. Pasa que está... Creo que me dixo que sí. É que non me acordo, que sabes que falo con tanta xente que non te acordas, pero hai moita xente que me dixo que sí, pero a ver cando, sei o rollo. Claro. Pero dillo, Lito. Sí, Lito, un rollo, tío. Lito, ven de cabeza, joder. Pero dillo, mándalle un mensaje. Lito, cando veñes para aquí para Canta Claro, veño contigo tamén. E cantades en directo. E cantamos en directo, que sí. Xa me cantaron... No, cantaron en directo aquí. No, bailaron. Miki Angie, conoce a Miki Angie? Ai, sí. Bailaron aquí en directo, sí? Sí, son daqui do lado. Mira. Conócelos en persona? Sí, en Ribeira viña moitas veces a bailar ali. Vai, Son boa xente, De feito, eu estou pensando en leválos ao Liverpool a actuar unha vez. Que veñen a bailar e todo. Xa está, facemos o Canta Claro con eles. Viña, xa está? Xa está. Feito. Canta Claro con Miki Angie e facemos primeiro Canta Claro e depois quedan a bailar. Sí, arrasa, eso arrasa, Fijo. E máis, ai, traca, xa me está virando a cabeza. Nos podemos xuntar máis, Non, é un bombazo. Pero flipas, o sea, a xente que os ve teñen unha imagen deles que eu conocinos como personas e moi ben. Sí, jová, son boa xente. Non, son boa xente. Tiran as súas cousas como temos todos, que eu tampouco non son vendada de todo, Hostia, eu tampouco. Pero o bonito de todo isto é reconocelo. Sí, jová. Eu digo, algo aí, ben, non está. Porque senón non teña todo este tenderete montado. Unha persona normal isto non fai. No. Pero a mí non me gusta ser normal, é moi aburrido. Que va, iso sería super aburrido, estar aí na casa tirado no sofá vendo Netflix e non fose nada máis da túa vida, non? Non, pero eu, por exemplo, eu non me vexo nun traballo normal. Non me vexo. A día de hoxe ainda non sei o que vão a facer ca miña vida. Porque eu son peluquera. Eu teño unha peluquería. Pero agora non traballo. Que diga estas bolas e alquileina.
de vez en cando vou cortar o pelo así tal por aí, teño viviendas turísticas, as alquilo e vou vivindo. Pero teño esa faceta artística que necesito facer, explotar, e dome por armar isto. Que isto, a ver, a donde chega, pero gustaríame vivir solo desto, pero é moi complicado. Claro, jova, quen sabe, eso... Por que non? Pouco a pouco. Pero é complicado. É complicado, pero se non faz, se non empezas... Xa empecé. Por eso. A ver, se ven Lito aquí, a orquestra non vou, Eu son en plan artista, pero de orquesta non. Eu podía, sabes o que pensei unha vez? Montar un rollo orquestas, o camión tal, para ir polas festas, facendo cunachadas, monólogos, algo, pero de humor. Pero con un escenario, así. Un escenario, sí, comprar un camión destes con un escenario, ir por aí a facer a cunachada. Hasta, pois molaba, E logo non, eso non existe. Pá, me jode a idea, non vou a contar máis. Non ves que nos dispersamos? Sí, que... Hai que levar a Miki Anja ali e depois xa se verá. E levamos a Lito se fai falta. E que sacaste a canción con Lito, un pelotazo, que foses a tele. Sí, jova, a ver, claro, o tema final gustoulle moitísimo, sobre todo a xente do mundo da verbena, encantoulle porque a letra fala a pura realidade. Sí, A que todo o mundo pensamos, pero nadie se atreve a dicir, non? Enda por riba, fixen así tipo rumba, que é así alegre. Sí, é moi de verán, moi... Sí, é coñera. Bailable. Sí, é de cachondeo, eu fago as cancións de cachondeo. E nunca fostes a cantala con el? Sí. En plan, pero na propia Panorama? Non. E por qué? Porque non se dou, nunca drou. Date conta que eles Cantos anos hai desto? Non, Cantas ten? isto hai 3 anos ou 4. É porque un día no verán deste, bueno, pois nunha festa. Non, porque non vos dou de coller e ir os dous a cantala. Porque, mira, o espectáculo que eles teñen preparado... De cierre de espectáculo. Vai todo medido, Xa, todo tal, sí. É moi difícil meter unha cousa así a maiores anos. Pois el na Liverpool, Jesús, na Fórmula, que vai a ele que canta ali. Sí, na Fórmula, pero é un pouco de... na Fórmula canto, sí, un par de cancións miñas tamén. A cántalas? Sí. Pero ti non és cantante. Non son cantante, eu son destrajador de cancións. Porque a xente dirá, bueno, ti compós música, tócalo baixo, pero as cancións que fas son en plan coña. Sí, eu fago todo son de risa e tal, pero ti non és cantante como tal. Non, por suposto que non vai a pensar nadie que eu son cantante, eu son así, destrajador de cancións. Pero é que pensas agora de... Porque hai así como un movimiento de influencers, que agora hai moitos influencers que lle dá por ser cantante. Que opinas disso? Pois que cada un faga o que queira, a súa vida, a min eso, eu non me meto neso. Pero ti non crees que a xente que é cantante de verdad, que foi a clases de canto, que cantan ben, e ao mellor non lle dan a oportunidade. E ven un aquí que ten 100.000 seguidores, vamos sacar unha canción. Pero eso é como todo, que fame gracia. O cantante que canta que te cagas é super afinadiño, ou que che vai a televisión e canta tómala casitos, non sei que, non sei canto, sabes? Vale, unha cousa é facer gracia, pero outra cousa é ti se queres escutar música, che gusta a música, a quen vas escutar? Home, nós escoitamos, cada un ten os seus gustos e cada un escoita a música de calidad, claro. Pero... A ver, eu escuito de todo, Eu tamén. Menos hardcore, non tal, pero escuito de todo. Pero si que hai voses que dis, hostia, que voz, tal, non sei que. E despois ves cancións que dis, a maña merda, pero fanche gracia. Sí. Pero haberá xente que é cantante de verdad que estea na súa casa cajándose en Cristo. Sí, eso pasa moito. Bueno, é normal que lles de coraje, pero bueno, que queres? Pero un influencer. Bueno, eu teño o meu tema de Concha e Manolo, que non canto eu, fixo a inteligencia artificial. Sí, pero ahora tele que facer ti. Teño que facer eu? Pero entón eu poñome a sacar un disco, se che fago caso. Se teño que sacar Concha Manolo, tal, a mamá quero ser influencer. Mira, cando o mellor que ten facer unha canción é que bueno, non é como ter un fillo, pero é parecido, non? É algo teu. E cando tens o resultado final, flipas co que che dá, sabes? Sí, pero en plan cantando ti, dis? Sí. E despois, en plan, cando pasas ao mundo e a escoita o resto da xente, e ves que ten moi boa recepción e que lle gusta a xente, iso é o mellor que hai, é o máximo. Pero porque a ti che gusta ese rollo, pero a min non é algo que me... Pero, bueno, a ver, eu fixen a de Concha e Manolo, fixeme gracia. Claro que sí. Fixeme gracia porque eu metín, foi moi bueno, ti vístelo. Sí. E coñenche a ti a idea, sabíalo? Que dis? Jodinche a idea. Eu a ti un día vinche un rollo que poñías non sei que pincha aquí para o contenido exclusivo. Sí. E digo, pero este tipo ten OnlyFans. Eu nunca, das persoas que sigo, nunca tuvera un home que seguía que tuvera OnlyFans. E digo, hostia, ten OnlyFans. E dixenche, tes OnlyFans? E xastesme ti, pinchastes un enlace? Eu, non pinchara. Porque eu supuxen que era OnlyFans. E pincho no enlace, era outra cousa. E dixo, me gusta. Entón, eu teño unha canción que fixen de coña, que é Concha e Manolo.
Eu collí metí unha foto así un pouco sugerente, en bikini e tal, e puxen para contenido exclusivo, pincha aquí. Sí, acórdame. E entraban e escoitaban a canción de Concha Manuel en YouTube. Pero tuvo 1000 e pico visitas a canción. De terceiro, e dixo, pois a xente está escoitando a canción. Pois houve xente que me dixo, hostia, pois pegouseme a canción. E eu, ai, que guai. E houve un tipo que me pon, el enlace a OnlyFans va, me abre YouTube. En serio? Surcho por Dios. Eu tamaño normal e diseño, no, que era unha broma. Pois o fulano tuve no que bloquear esta semana. Estuvo desde aquela que isto fui, pois mira, en noviembro ou así, seguido, mandándome, jolín, pero mándame contenido, que te pago, te hago el Andean Explorer, me puxo un día. Sí, sabes que me falaron? sí. O que é isto? Era un trenecito que iba por Perú dando voltas. Mira. E o outro día vai a escríbeme, arroz, pero así con ese, arroz suavizante, tal, mandando unha lista de compras. En serio? Eu creo que é un tipo que fixo a coña, que fixo para vacilarme, para ver se eu entraba ao xogo. Non quero nada de Andean Explorer, nin nada deso, a xente está fatal. E fixo moita gracia, como me dixeste outro día, conta o tío, que me fixo moita gracia, en plan, eu cando vexo a estes, imagínome a un... Sí, joder, a ver, é que é así. Tipos que escriben en plan porcalladas. A ver, a mí vai má cabeza, pois, o típico, así, gordo que está aí ca barriga na casa sentado no sofá, vendo a televisión, e vendo sempre porno, é así, non? E comendo helados, é así. Xertes, a frase foi, eu imagínimo o típico jañán, sí, tamén. Gordo, e que non se lava. Mima, macho. Pero non quería cantar tan claro. Dixo canto. Pero é que é verdade, eu cada vez que me escriben así tipos, digo, pero estes tipos pensarán que as mulleres nos gusta eso. Guapa, te voy a hacer... Que me vas a facer, tío? Pero que me vas a facer? Que von a xunta túa e seguro que empezas... E xa acabas. Esa morre. Eu penso que é xente que lle falta moitas luces e 4 veráns, porque son xente que, a ver, igual non sale moito da casa, non fan vida, igual están metidos nunha habitación, non sei, quero pensar, porque non é normal. É que en que momento escribes tamañas porcadas? Te voy a hacerte, si te cojo e... É como tipo, por ti estoy aprendiendo gallego. Mi madriña, que medo, que medo. A saber, calquer día aparece aquí na porta da casa. Cuidado. Cala a boca. Que asco, ai, Dios mío. Eu non sei por que empezamos a falar destas cousas. Porque nos está por callada. Sí, entre o chupapollas, ou non, chupacollón. Chupipollón. Pero unha pregunta que me quedou atrás. Ai. De todo este mundo do artisteo e que ti fas cancións e tal, ti ao final consideraste artista. Ti és artista. Ti non vives de outra cousa. Vale, sí, a ver, digamos que eu son unha persona normal e corrente como calquera outra persona, pero a maiores teño un personaje creado. Vale. Un personaje que é o artista. E falando de todo isto tal, se liga? Mira, eu teño moito éxito, moito. Sí? Sí, pero cos homes. Vai, ó. Sí. Por qué? Pola polla esa? No, antes de ver a polla, pois... Pero por qué? Tiña éxito igual. Pero polo vestidito. Eu quero pensar que é porque igual son moi alto, igual pensan que son o maso, ou algo, sabes? Barco grande ando non ande. Porque non sei, non encontro a explicación, a verdad, pero... No, pero si que hai homes que non sei, que teñen algo que outros homes atraen. Sí. Pero ti non tens aspecto, non sei, os teus gustos musicales. No, ni musicales ni personales. Ti non ti és máis de, como é, de a velo a... Non, como é o dito ese? Ti és máis de a motor, a velo a motor, non? Ti que vas, a velo a motor? Nunca escoitar eso. Vai, ó. Ti a que vas? Eu? A ver, se vou a dicir que non é. Claro, porque... Joder, nunca escoitaste? No, nunca. A velo a motor? No. Si vas... O motor por onde vai? O motor vai por detrás? Claro. É por eso. Digo, nunca entendín cal é cal. Eu entendo, digo, se vas a motor, será que vas por detrás porque o motor vai atrás, non? E a vela vai para diante. Pode ser, Non sei. Ai, nunca escoitar eso, está guai. E será daqui? Pois mira, pon a canción, ves? Ti vas a vela ou a motor? Sí, está guai. E cada un que interprete o que sea. Claro. Ti non te acordas aquela canción que decía quero montarme en tu velero? Sí. Ponerte el sombrero? Sí. Ti daste conta, bueno, eu dime conta moitos anos despois o que significaba a canción. Creo! Eu daquela era moi pequena, eu cantaba... Claro. E agora dixo, quero montarme en tu velero. Ponerte el sombrero e hacerte la ai. Pensaste algo vez? Fala de porcallada, sí, sempre. Eu sou moi mal pensador, Eu sempre penso mal de todo. Eu agora, antes non, porque esa canción cando saliu eu teria 12 anos, e con 12 anos, agora sí que agora con 12 anos,
teñen un mundo feito, pero eu daquela non. Pois a mí encantan esas cancións que teñen un doble sentido por detrás. Por eso, por detrás. Sí. Ves, entón, podemos facer unha canción de vamos a velo ao motor e xente que interprete o que queira. Tal cual. O que pasa é que se viron o podcast ahora xa van a saber o que é. Sí, que ti non sabías, ves? Non sabía, nunca escoitara esa expresión, pero mola moito. Pero por que eu dos gays que iban a xunta túa, non entendo? Pois non o sei, habría que preguntarlo a eles, pero eu non sei que me ven. Pero enseñas algunha vez a tranca? Non tes OnlyFans, iso é mentira, non? Non, eu cando poño o enlace do OnlyFans, pois é eso, para leválos cancións e tal. Para leválos á miña música. Que guai. Non, pero é un puntazo, Home, é unha estrategia de marketing, non? Sí. Pero mellor será polos vestiditos? Non o sei, ou igual pola falda, pero... Pero, ti lijas, sí que é verdade, entón ti reconoces que se és artista se lija. Bueno, a ver, eu reconozo que, claro, nós estamos expostos a... Estás exposto na televisión, estás exposto aos escenarios, e si pode ser que haya xente que se fije en ti, e que, bueno, pero como todos os traballos, tamén traballei no centro comercial de repoñedora e tamén ali había montes e moreas, a ver, a pescadera co carniceiro, no coño, no resto, pero sí, Eu son moi ignorante nese tema, porque eu cada vez que vou a entrevistar a xente, hai neste gremio tal, e dixo, líjanse todos os gremios. Sí, jova, isto está... Pois eu tiña unha peluquería e non lixei nunca. Mima, pois na peluquería unha vez hasta me fixeron unha proposición indecente. Que che dixeron? Ai, que che pago en especies. Como? Ai, iso me peluquera así. Pero como che iba a pagar a peluquera, se en todo caso terías que pagarte a peluquera? Non, queríame pagar en especies. Pero que che quería cortar? Ai, queríame cortar de todo. Pero que peluquerías son esas? Non se pode dicir. Non, aquí dice todo. Non, se non fumáis. Non fumáis. Pois eu neso son moi normal, Eu nunca tuve así... Bueno, unha vez pasoume unha cousa, contei unha vez aquí, pero que me fai moita gracia. Eu ligara con un tipo, non? O tipo era gallego, pero o tipo falaba castellano. Ostras. Sí, bueno, a ver, ostras, sí. Era da Coruña, lá. Non vou a decir de onde era. O tipo falaba castellano. E o tipo dicíame, dime cosas. Eu, pero que cousas? Non, pero así, en Fisterrán. Eu, que é normal. O tipo puñelle a miña forma de falar. Iso sí que pasa moito, Justo yo sento da ría. A mí empezou a dar un ataque de risa e unha mamá sácame daqui. A mí non me salía nada. Pois imagínate estar facendo amor e o tipo, dime cousas en Fisterrán. E ti, a ver, la casán, non sei que, porco. Pilota, chocolate, sabes? Nós falamos así moito caí, eu para que non quero nada. E dixo, marcha para a miña casa. E marchei. Dixo, non quero nada. Non, a mí corta un rollo totalmente. Dixo, non quero nada. Normal. É que, dime, que é o que che dixo? A mí empezou a dar un ataque de risa. Eu tipo, pero que é isto? Donche hostia. Que non me extraña, que se lle conte. E digo, que traficante, fariña. Que che dixo? É que non sabía que dicirlle. Corte de rollo total. Non, eu marcho. Bueno, next. O sea, non se lijas. Líjase, pero como en todos os traballos. Non é algo que dixas... Non, a ver, depende. Os que teñen máis asito quizás son os cantantes que están sempre en primeira línea, son máis guapos, cantan ben, non? Pero un músico como nós... Os máis guapos e cantan ben, hai un por aí, Dios mío, non vou a decir quen é. Hai moitos. Pero hai unha orquesta que ten un cantante que para mí non é cantante, é máis ben que fai o show. Para mí nin canta, nin é guapo, nin é nada. E danlle tamaño, buf. A min. Ou é que teño gustos moi raros. Non sei. Ou é que tamén é verdade que cando vas a unha festa, claro, ti vas, bebes, estás así un pouco tal, e claro, dunha vez que bebes xa non vamos a decir que che vale calquera cousa, pero estás como máis receptivo, non? Si, estás como máis aberto a explorar o mundo. Si. Si, pode ser. A velo a babor. E trenecito, mi má, a min pasou unha vez facendo trenecito nun sitio. Si, que dis? Mi cajo en diablo. Canta claro iso, Eu conto, pero ti contas unha tamén. Veña, va. Estaba eu facendo trenecito nun sitio. Sabes cal é o trenecito? O trenecito é traca-traca, non? Pero cal é a postura, coño? O trenecito? Si, non? Como esquiar ou que? Non? A ver, que eu teño imaginado na cabeza. Cal é esquiar? Bueno, esquiar é... O a 4, de toda a vida. Iso é o trenecito? Para mí, sí. Que nos ala chamamos a postura do can. Tamén, o perrito. Claro. Pero o tren son como bajóns. Sí. E claro, vai un detrás do outro. Pero faltache os bajóns de atrás, ostras, así non cabe. Carallo, son o bajón de adiante e o bajón de atrás. Pero faltan os outros, porque se é un tren... Bueno, pero é un tren de dous bajóns. Bueno, metiño non ese, metiño eu. Bueno, eu estaba nun sitio, e de repente abre unha porta, e queda así. Ai, sí. Eu, que vergüenza, xa me tapei nun hotel. Ostras. O tipo
Deronlle a chave da habitación antes de que eu marchara. Mi má, ahora si che ven outro necesito, vache poñer cante. Que directo este. Preciso batería para sobrevivir. Os portugueses non ves as cancións estas portuguesas? Entramos tipo na habitación, deronlle a tarjeta e ainda nós non salíramos. A tarjeta é ali. E quedou así, como 2 segundos paralisados. Ben, ti tamén, ó. Mi má, flipas. Parece normal. E despois, eu me acordo que ese día, nós deixamos na habitación, pero ti podías estar no hotel igual, estábamos na piscina. E a... como se chama? A terraza desa habitación daba para a piscina. El tipo toda a tarde, ali na terraza, así, mirando para a nosa piscina. E dixo, este seguro que está meneando, pensando... Que medo, que asco. Pois eu teño chungo moi boa, que me ven agora a cabeza. Este é o que lle gusta a xente. Sí, salseo. Pois este tamén podía entrar dentro de anécdotas de orquesta, non? Sí. Isto é, fai moitos anos, nunha orquesta que estaba eu, tiña un compañeiro que tocaba o trombón, non vou dar máis pistas, e no descanso da orquesta, nós tiñamos a furgoneta, imagínate, existe o campo da festa, e íamos a furgoneta aparcada aquí en paralelo, e despois o escenario estaba pejado, estaba a furgoneta pejado ao escenario. Entonces, o tipo ligou cunha muller. Señora, porque era maior que ele, non? Sí. Pero bueno, ligou. Entón, colleu, pideu as chaves ao jefe da furgoneta, dixo, as chaves da furgoneta, que vou estar ali con... Pero xa acabara a orquesta, fui No, nos... era no descanso, entre unha orquesta e outra, non? Bueno, pero ainda hai hora e media, sí. Sí, hora e media. Pois colle o tipo, ligou, e vai para a furgoneta que atipa. Sí. Bueno, e nós estábamos mirando, mira este, mira aí. Dixo, que tipo este, ahora vai para aí o porco. O porco, e logo, que vas ir para detrás do palco? Como se iban antiguamente? Pero a furgoneta íamos todos despois na furgoneta. Bueno, pero metes unha sábana por baixo. Temos que andar cos lamporóns ali despois. Niola, macho, entendes? Iso é por callada. Non se pode facer, non se pode permitir. Cada un que limpa os seus pañales e as súas brajas e todos os calzoncillos. Pois nada, vai o tipo para ali para a furgoneta. Dixolle ao guitarra, vamos a dar un merecido este para que non faja máis. Vamos por ali por detrás, esperamos a que se liaran e tal, e bueno, collen os tipos e empezan a tal, empezan raca, a moverse a furgoneta. Si, a moverse a furgoneta. E claro, raca, e o campo cheo de xente bailando. Todos mirando. No, estaban, claro, nadie se deu conta, Vale. Estaban bailando, estaban a súa bola, estaban vendo outra orquesta. Entón, collo eu, era unha porta dese corredera, que abres así, a furgoneta, collín a porta, ras! Eles gritando, Vai, ó. E eres tú que lle abre a porta, hijo de puta! Pero como faz eso? Flipas. É a tipa. A tipa flipou. Pero que eso non se fai. Sí, como que non? Estas cousas son as que máis molan. A tipa flipou. Mima, que vergonza. Sí, pero seguiron, non lles importou nada. Cerraron a porta e seguiron. A ver, méteme... Pero eso non vale, porque esa anécdota non é túa. Como que non é muña? Non estabas ti no acto. E ti que sabes se é miña estou maquillando para... No, ti tes me pinta de abrir a porta. Abrir a porta, sí. Eso é moi travieso. Eso é ser malamejo. No, é que ser travieso, porque a mí tamén fan putadas que flipas. Pero, por exemplo... Por exemplo, teñeme feito cada unha... Conta, canta! Pois, por exemplo, unha orquesta que estaba, que levábamos partituras, tiña un compañeiro, empezábamos a tocar a primeira fecha, a presentación da orquesta. E claro, levas os temas un pouco verdes, tes as partituras. Colle o tipo, e non me bota lotite nos forros, sabes? E non lle podías dar a volta. Claro, non podía pasar as páginas. Como fixaste? Empezo a tocar a primeira folla, cando quero pasar, me cago en Dios, todo pegado. Mi má... E que como fixestes? Pois imagínate, despois tuve que arrancar todo e despejalo así, quen foi? Mi má... Flipas, A ver, pero son así putadas destas de, en plan, cómicas. Sí, bueno, solese facer bastante nas orquestas porque te aburres moito, pasas moito tempo cos teus compañeros, pois estás por aí dun lado para outro e solemos facer moitas putadas, Bueno, pero é o que lle dá, son rollos que despois acordaste e riste. Sí, jová. Hai que falar de tema tele. Porque ti con todas estas cunachadas de facer música, disfrazarte e tal, fostes ao lote de programas. Sí, a ver, eu empecé así facendo temas de carallada porque me facían gracia a min, pero despois surgeu que, bueno, chamabanche para ir ao bamboleo, para ir ao lugar e tal, e dixo, hostia, pois, mira, é divertido. Que roupa levabas a tele? Sempre... Vai, tráeme outra roupa, veña. Veña lá, vou poñer outro abajo. Vai. O programa de Bertín Osborne. Lluvia de estrellas. Lluvia de estrellas. E agora, cambio de tal... Bueno, xa vexo que ves hora máis de normal, non? Sí, hora de normal, xa.
Porque cando vas a tele vas de normal. Bueno, cando vou á tele, depende, solo ir sempre cun estilo diferente. Con traxes variopintos. Porque vou facer o personaje, claro. Pero depende, por exemplo, mira, estuvestes no Land Rover, que fixestes unha... Bueno, tuvestes que facer unha canción para Kiko Rivera e para Eva Iglesias. E ibas de normal. Sí, bueno, aí iba en plan, digamos, como se fora o produtor, iba así un pouco, bueno, cheo de colgantes, iba facendo un pouco de parodia dos reggaetoneros. Sí, pero eras de produtor. Sí, bueno, normal. E que fixestes no Land Rover? Como che chamaron para ir? Pois, supoño que porque me viron nas redes que grababa moita xente e tal, e, bueno, sí, foi mediante Román, que traballa en produción, que me conoce, polo ceba rimas e todo o rollo, e por facer, gravar a xente de música urbana, e, bueno, chamáronme para eso, porque necesitaban alguén que lle grabara un tema, e máis que yo fixera, era rápido, porque viña tal día, viña que facerlo e tal, e, bueno, chamáronme e apuntou un bombardeo. Un tema con Kiko Rivera. Sí. Como é? Mandaronme facer a Saia da Carolina, e, bueno, facer unha versión tipo como se fora Kiko Rivera e fixen na Merenguetón. Fixen na Merenguetón, despois ali, fomos á tarde antes de empezar o programa, gravamos as voces ali, editalo todo para que a noite saliera guai. E despois á noite gravou as voces por arriba, foi unhas risas. Eso iba a dizer, que tal gravar con Kiko? Que tal é Kiko Rivera como cantante? Como cantante fai o que pode, igual que min. Respira? Sí, está vivo. Está vivo? E xa, ele non canta ben. Non, a ver, claro, non sabe cantar nin entonar, pero bueno, hoxe en día co autotune e todo isto. Entón, hoxe en día calquera pode ser cantante. Si tens un bo produtor detrás, sí. Pero se che chaman para ir dar un concerto, que faz? Cajas nos pantalóns? Tens que gravarlo grabado porque senón... Pero como vas a dar un concerto grabado? Esta xente, a maioría da xente leva... Pero non dá un concerto como tal. Non. Vai a facer un show un día a un sitio. Si, largas unha canción ou dúas e faz o paripé, pero... Pero nada. Como entrastes na tele? Por isto todo, claro. Pois é un cúmulo de cousas, porque sempre fago un mogollón de locuras, pois un día vas a un sitio, outro día vas a outro, ao final de estar por aí vas sonando, e a xente vanche vendo. Vanche conocendo. Sí, pero despois entrei no programa de A Liga dos Cantantes, na segunda edición. Bueno, chamoume o director para... Bueno, eu non son cantante, entonces necesitaba unha persona un pouco así de carallada para que fixera un pouco o show e que pusera o plato patas arriba. Entón, as cousas así de risas e de chiste facías. Xa, para iso vales. Sí, por eso. Cando me contastes a anécdota esta, quen era o que te chamou? Arturo. Arturo que? Arturo... Fernández, creo que era. Arturo Fernández, sí. Pois, ainda é casualidade, claro, eu non sei cando vai a salir esta entrevista. Eu gravei unha cousa con el, hai pouco, e ainda non saliu tampouco. Pero, bueno, eu vou non contar. Non sei cando vai salir isto, pero, bueno. Mira para aí. Eu gravei unha cousa, non vou a dicir o que, porque así quedei o misterio. Eu gravei unha cousa e ele era o presentador. Eu fixe unha cousa, eu tiraba a chaqueta polo aire. Eu, como vía algo parado. Para ser o presentador, o vía como un pouco soso. Eu, como son así moi sosa, non son, ou creo que non son sosa, voulle dar nos dentes. Sí. Porque ao final a tele querenche para iso, para facer o show. Eu cando me chaman de algún sitio, sei o papel que vão a facer. Cada un sabe o papel que fai en X sitio. Eu cando me chaman para algo, sei o papel que queren de min. Queren show? Toma show. Collín a chaqueta, ele estaba así, e colguei a chaqueta aquí, e o presentador dixo, Juan, dame a chaqueta. E a xente quedou en plan, non pode estar pasando. De feito, dixeron, vai a momentazo que destes, tal, porque o tipo quedou así. Tirenlle algunha máis, pero ahora mesmo non me acordo, teño gana de velo. Quedou guai, porque eres moi espontáneo, saleche así, non sei onde se salen, pero é moi simpático. Sí, é que eu moitas veces dixo, teño medo de trabarme, eu non sei en que vão a decir, é igual, eu sempre salgo, pregúntanme algo, e sempre sei o que vão a decir, non sei o que vão a decir, o que se me pasa pola mente, eu non teño filtro, que algunha vez debería de telo, pero non o teño. Pero iso que che fai única tamén, eso mola moita. Seguramente. Que a veces subo algo en Instagram e despois penso, pero para que subiría isto? Pero para que conto estas cousas? Eu flipei co tema das chinchetas do coche, ti. Pero estuvo super... Ti sabes a cantidade de mensajes que me chamaron? Pero vamos a ver, sabes o que pasa? É unha frase que dixestes ti antes que dixías na canción. Son cousas que moita xente pensa e nin quen se atreve a dicilo. Eu conto moitas cousas que a xente pensa ou que lle pasa e non din. A canta xente non lle caíu o teito do coche, o sea, a telilla. Pero vou a gastar eu 200 euros se me dixe un coche novo. Se un coche novo xa non che pasa. Un coche vello.
pegarlle ollín e metinlle 4 chinchetas ao coche e eu fixen un vídeo, non me din cuenta, eu salía facendo un vídeo falando e empezaron a decir, boas, chinchetas no coche. Que pasa? Ninguén metió chinchetas no coche? Eu vou coche. moitas veces. E aparte, eu como son tan alto, e vou casi ao ras do teito do coche, imagínate. Ten pasado iso e que erme así a telilla na cabeza. A telilla non, Que me cago en Dios, que fago para ver. Pero pegaste chinchetas algo vez? Sí, así de veces. Eu era a primeira vez, pero que mal ten. A xente escandalizose porque nin que a xente fora millonaria e puder, cae no teito do coche, compra un coche. Está guai, aparte tamén faz dibujitos. Danlle un toque. Sí. Que pasa que vai che caendo, estás conducindo, vai che caendo unha, clac. Cantas veces me caiu a telilla e eu digo, pero se me para a Guardia Civil, isto poden multar por eso? Non teño nin idea, pero había que probar. Non quero probar eu das... Podemos facer un tema, as chinchetas do coche. Ao mellor non tiña tanto gancho. As chinchetas, a última vez que as usei foi para poñernos ao profesor na silla. Vai, Sí. Pero ti eres un camán. Eu son moi travieso. Que ti estudiastes algo? No. No, en serio, ti estudias algo de música ou tal? Sí, claro, sí. Pero que estudiastes? Estudiei... Ti sacaste o graduado? Bueno, daquela non había graduado, non? Sí, era graduado, bachiller, todo o rollo, sí. O que pasa é que o meu problema foi que metime... Eu era xogador de baloncesto, iba para o baloncesto, pero descubrín a música, e cando descubrín a música, bueno... Deixaste o baloncesto a un lado. Pero ti estudiastes, fixestes algo... Sí. Eu son biólogo. Biólogo? Biólogo. Vai, sí. Do corpo humano. A ver, Sí. Que va? Sí. Como a ser biólogo de corpo humano? O que mete os dedos polo cu, como lle chama? Urólogo? Urólogo. Estudiaste urología? No. Sí, joder. E ainda che sorprende que che escriban os gays? Pero eso non o sabe nadie. Pois está o sabendo ahora todo o mundo. E tamén son... Ahora máis che van a escribir. Van a decir, venme a mirar aquí. Isto corto. Non corto nada. Venme a mirar aquí. É que isto non sabe moito. Vou a facer un clip solo de momentos falando dos gays. E vai che petar a bandexa de mensajes. Se me faz eso non viño máis, que despois a ver que fago, Por qué? Porque, ostras, despois acósenme. É un mundo novo por descubrir, ti que sabes? Eu iba para baloncestista, non foi? Baloncestista. Acabaste en música. Sí. A mellor tamén ibas para unha cousa e acabas por outro lado. O sea, despois tamén estudiei... Tuve a probar. Estudiei e saquei o título de vigilante de seguridade. É que ten que ver eso con biólogo. Pois despois... Eso porque és grande, non? Eu que sei, porque sempre fui unha mente inquieta, sempre me dou por facer cousas e aprender, non? E saquei o título de vigilante de seguridade. Pero por que vigilante de seguridade? Porque eras alto? Porque se cobraba ben daquela, tiñen un bo convenio e tal, pues mira. E traballastes deso? Non cheguei a traballar nunca, porque na época que eu saquei había moitísimo traballo no País Vasco, para guardaespaldas e tal, e despois nas islas, nos hoteles. Eu non me quería ir tan longe, porque tiña aquí, as miñas amistades e todo o rollo, e non me apeteceu nada. Entón, seguí nas orquestas. Pero nunca, o sea, ti sacaste a carreira de biología, en serio? E nunca traballastes deso? Non, tampouco, porque estaba na música, xa, desde os 15 anos empecé a traballar nas orquestas, era carto fácil. E non che, o sea, pero ti estudiaste a carreira porque che molaba? Non, por facer algo? Por non estudiar, non sei, tecnología, o sea, por facer algo, claro. Joder. Que bueno. Pero que ten que ver eso coa tele? Pois que ao final a vida dá moitas voltas. Pois aparece na tele un día de repente. Fíjate o contraste, que estábamos falando de Kiko Rivera e empezaste a decir que estudiastes biología. En que momento non se cruzaron eses camiños? Isto é un misterio. Como sigamos así, botamos unha semana falando. Non, sí, haberá aquí de todo. Pero así está guai porque ves para outro día a contar outra cousa. Non, fui porque empecé a contar eu da chaqueta, do fulano, porque estuviese na Liga dos Cantantes. Sí. Cada canción que cantaba, pois, iba disfrazado dunha cousa. E ti fixes temas para eles tamén. Sí, fixen tamén un tema, falaba da Liga, na miña edición, pois, fixen un tema así, preguntei, ostras, podo facer unha canción e tal? Veñelo, molaría e tal. Fixena. Fomos, cando foi o programa especial que fan da Liga das Familias. Que van os rapaciños, Sí, eu levei ao meu irmán, cantamos os dous a canción, el viña ca guitarra. O teu irmán canta ou toca tamén? O meu irmán toca a guitarra e canta tamén, sí. Que guai. E aí, non sei se foi dai ou de onde saliu, que alguén dese programa che dixo, se facemos un tema xuntos? Sí. Quen? Pero ti como sabes eso, non? Porque eu a cada invitado que ven teño que facer un equipo de investigación. Eu fago eu teño que saber a quen vou entrevistar, a que situacións me atopo, que cousas que non as sen e vou descubrindo, por exemplo, non sabía que tiña esta maña jaita. Mi má, que eso non sabe moita xente, pero bueno, son cosas que se van descubrindo así pouco a pouco.
Así, Un pinceladas. que vai a dar unha entrevista, ai, mi sorpresa. Eu sei que hai unha persona moi conocida que che dixo que quería sacar un tema contigo. Vale, xa sei do que falas, pero iso foi agora máis actual. Cando foi na Liga dos Cantantes, Vale. foi Laura Añón, que é tamén unha moi íntima amiga miña. Sígueme en Instagram. Sí. É moi guai, Laura é moi guai. Non sei por que me sigue. É que eu hai xente que dixo, por que me sigue? Farenlle gracia. Sí. É como a ti así tamén. Teño que traela, viría. Sí, seguro. Mándalle un mensaje tamén. Laura, vente para cá, corazón, que isto mola mogollón. Vale, entón estaba eu equivocada. Ti estiveste na Liga dos Cantantes, pero cando estivestes ti non estaba esta persona. Non estaba. A persona está ahora. Sí. Quen será? Sí, cando estaba eu na miña edición estaba Paco Lodeiro de presentador. Vale. E desa edición saliu alguén cantante? Sí, aí cantamos todos menos eu. Non, pero alguén que sea conocido, agora non. Que sea conocido. Que sí, bueno, hai cantantes das orquestas, non sei se te refieres á carreira artística. É que como nunca seguí ese programa, verdad? Non, eran cantantes de orquesta todos. Sí, os que hai agora... Bueno, ti estás en orquesta, non cantas, pero estás en orquesta. Sí. Porque esta persona falouche no programa no de Galicia Fest, non? Ou Aquí Galicia, cal era? Sí, Aquí Galicia. Aquí Galicia, que era que iban grabando por diferentes festas e ti estabas nunha festa, cantando un tema. Ostras, pero non sei se podo contar isto, vamos romper a primicia. Vamos romper a primicia. Pero Canta Claro tamén, oístes, porque a xente vai a contar as primicias a Telecinco e por aí, aquí tamén damos exclusivas. Exclusiva en Canta Claro. Bueno, vou dicir a Nando verdade. John ten un tema con... Con María Mera. Con María Mera, vas a sacar un tema? Vamos a sacar un tema que só temos casi listo e en breves faremos o videoclip e o sacaremos. No videoclip que vai estar? Vos dous? Ainda temos que mirar a ver como facemos, pero sí, vai ser unha bachata. Se quieres alguén para un videoclip, por un Concha. módico precio, podemos levar a Miki Angie tamén. Ostra, molaba, Non me parece serio. Bueno, e se podemos facer un videoclip de outra cousa que veñen eles. Sí, joa. A mí pégame moito, porque os temas de carallada mola moitísimo. Pero eso, vas a sacar un tema con María Mera que é unha bachata. Sí, unha bachata en gallego así, moi chula. E que tal traballar con ela? Pois moi guai, joa, é unha gran persona, é unha gran artista, e mola, dá justo traballar con xente así, joa. Joder, mola, non? Con unha persona ao final que fai un montón de cousas, é actriz, fai programas, e que foi ela a xunto tú. Sí, se leu dela a proposición e, joa, eu flipei e dixo, ostras, tío, porque unha persona como ela igual non tiña porque... Necesidade ni nada, pero, ostras... Pero molaríalle o que faz, non? Sí, para mí, eu flipei, digo, ostras, claro que sí, por supuesto, de cabeza, o que faga falta. A min é un honor. Sí, é guai, a ver, deseando que salga. Sí. E tes outro. Outra primicia. Pero ti que che contou estas cousas. É o equipo de investigación. Vas a dar a segunda exclusiva. Bueno, si hai que dala. Segunda exclusiva. Mi madriña, de Canta Claro. Tes un tema con... Con Dinio García. Toda la noche haciendo el amor. Eso é. Qué bueno. Sí. Non sei que me sorprende máis, se o de Dini ou de María. E que son cousas totalmente opuestas. Totalmente opuestas, sí. Pero son situacións da vida que van surgindo, sabes? Iso tamén se leu del, de facer a canción, gravamos a canción. Foi elo que che dixo a ti tamén? Sí. Pero por que che conocía ou como contactou contigo? Pois trúxeno a Liverpool varias veces, ali. Sí, bueno, fixemos moi boa amistad, nos levamos genial, bueno, pois dunha das veces que ven, hermanito, agora cumple 20 años mi canción, podíamos hacer un remix nuevo. Un remix da canción del? Sí. Eso, cando sale, eso hai que escuitar. Cambiei a música toda, actualicei, non fixe un tipo así merengue e tal, porque a canción del era moi antigua e, bueno, intentamos mellorala e tal. Pero daquela petou. Sí, arrasou. E agora ten que petar outra vez. Agora ten que petar máis, porque agora... Carrédese con todo, que antes non había. Sí. Que bueno. Pero bueno, está aí en stand-by hasta que... Pero levaste ben con el? Sí, estamos en contacto. Viría a cantar Claro, Dinio. Ostra, molería. Imaginaste. Sí, sería un puntazo, Cando veña por aquí, metémolo. Tenémolo por aquí. Mensaje tamén para Dinio. Dinio, temos que vir de festa ao Canta Claro, que despois pagan o churrasco gratis, que sí? Un churrasco pajo. Home. Pero mira, non, eu vou a ter que empezar a cobrar, Porque aquí ven todo Dios a facer publicidade dos seus negocios. Eu non levo ni... No, moi mal, isto non me está gustando. Mira, normalmente non, sempre, cando acabo as entrevistas, para acabar, fago un xogo, que se chama Escolle e Sufre.
eu fagoche unhas preguntas e tens que escoller entre unha cousa e outra. Que che parece? Vale, está ben, gusta a min. Ai, espera, deixeme unha cousa atrás. Da tipo tele. Personaje da tele que non che guste. Que non me guste? Sí, que dixas, esta persona. De tele ou de redes ou deste mundo? Da tele, que non me guste. Ni má. Que non me guste. Ou de redes, ou que dixas, cando che sale algún vídeo... Alguén. Es que esta pregunta sempre lla fago tamén. Dixas, pero este que ten cero gracia, que non me gusta, que non che guste. A min así da tele pode ser o de... Como chaman? Saber e ganar. Saber e ganar? O presentador, tío. Que? O da primeira? O de risos? O da segunda cadena. Teño unha rabia así... O Jordi Hurtado? Teño unha rabia, sabes por qué? Porque nunca se fai vello. Por que nunca se fai vello, tío? Como carallo fai ese home? É que... O mellor xa ten programas gravados antes, Eu non sei como carallo é como Galloso. Pero a min ese home non me cae... Son invencibles. Non, pero desta xente que che dea grima, que digas, non me gusta nada, non sei como pode estar aí, non tes? Que se dé grima ao velo. Sí, o que digas, esta persona non me gusta nada, como pode estar aí? Ten que haber alguén, todos temos alguén. Algo así como Leticia Sabatero, así, non? Algo así, unha cosa así. Sí, pero máis daqui da terra. Máis daqui da terra? Sí, alguén que digas, influencer ou... Ostras, pois a mí non se me ocurre, pero... O mellor non tens ninguén. Eu que teño tanta xente que me cae mal, sí. A mí cae mal moita xente, Ostras, non me dou a mí conta. a veces salme vídeos de xente, digo, pero esta xente, como pode ter tantos seguidores? Que a mí non me fai gracia ninguna. A min eso sáltame, hai unha serie de rapazas que fan trucos de limpeza. Eu sigo moito esas cuentas. Bueno, sigo, sáltame seguido. Trucos de limpieza? Trucos de limpieza. Agora limpe a lavadora con un chorrito de mistol e un chorrito de vinagre. Arrasa. Pero non che gustan? Sí, boto media hora mirando. Pero estou che dicindo que non che gusten, que están dicindo outra cousa. Pero que non me gusta, porque nunca seguiría, pero saltan os vídeos e boto media hora mirando. Pero ao final acabas vendo. Claro. Non ves? Isto non dá. Bueno, pero mira, se o teu algoritmo che salen vídeos de limpieza, mujeres de Galicia, non está todo perdido. No. Flipas. Porque a maioría dos homes o algoritmo que lle salen é las tetas, el culo, el tanga, el aceite del coche, el aceite de la moto, el tanga. A mí sáleme moito músico, sobre todo, bueno, cosas así de música que sempre estou vendo. Porque, claro, grupos, actuacións ou músicos. Bueno, o de limpeza saltame seguido. Flipas. Pero porque o mellor andas mirando. Como limpiar a lavadora, Quedo enganchado aí mirando, porque a verdade é que funciona. Como lavar tu mampara. A mampara é super complicado limpar, é verdade. Ten moita cal. Eu por 50.000 historias, pois nada, tens que pasar vídeos deses. Teño jardados na miña cuenta de Instagram, teño jardados para limpar a mampara, trucos que funcionan que te cagas. Ti non te das cuenta que eu teño sempre, eu estou en crisis constante comigo mesma, e dis, un día eres novo e o día seguinte estás mirando trucos para limpar a mampara. Eu que sei. Pero non o pensastes? Non o pensei, pero porque eu son así que non penso moito, pero sí, tes razón. Bueno, ao final non che cae ninguén mal, cae todo o mundo ben. Sí, a ver, alguén que me caiga mal sí que teño que ter, o que pasa que ahora mismo non me ven a nadie a cabeza, pero sí. Ou non o queres dicir? Non, sí que che quero dicir, o que pasa non me ven a cabeza, pero cando me veña a cabeza digo, a ver se me acordo despois. Veña. Ao final non vamos a facer o xogo, porque estou me dando cuenta que nos quedaron preguntas atrás. Por que subes a túa conta de Instagram fotos cajando? A mí máis unha historia moi larga. Eso... Como a pixa aquela. Más ou menos, ou máis aínda, porque eso ten tela. Eso, mira, resulta que empecé fai moitos anos, estando nas orquestas, ti estás cada día nun pueblo, non? Entón, atopeime unha vez nun baño de Salvaterra do Miño, estábamos coa orquesta, fui a un baño ali, poñome a mesar, estou ali mesando, e miro para a esquerda, e digo, hostia, isto non pode ser verdade, non pode ser real o que estou vendo. Pero que había? Mi madre. O bastoncillo para limpar o cajadeiro. A escobilla. A escobilla. A escobilla, o bastoncillo nunca. Non sei, chamo que bastoncillo. No, a escobilla. A bastoncilla das orellas. Pois, miro para aquel, o mango todo, un cajallón así pegado. Vaya! Pero no mango, todo perfecto, así, un cajallón. E claro, a mí chamou tanto a atención e quedei tan impactado, dixo, pero vamos a ver, ou meteu aquel polo cu, ai, que asco! Ou fixo yo así ca man, porque non podía ser un cajallón tan perfecto. Entón, claro, vin eso, quedei flipando, e saquei unha foto.
Subiste na internet? No, claro, subí nas redes sociales. Vai, ó. Bueno, non ves ti a de comentarios tan simpáticos que saliron de aí? Pero en que momento se te ocurre subir eso ás redes? Porque é algo impactante, que me deixoume flipando. Un cajallón é impactante. Un cajallón despichado na escubilla. Eso onde ves? En ningún lado. No, nunca. Por eso eu flipei. Para mí foi unha obra de arte. E dixestes, vou a facer fotos cajando. Claro, fíxeme tanta gracia eso que subín o tal. Pero que pasa? Que eu seguía cada orquesta por aí e cada baño que iba atopábame cada movida que flipas. Entón empezaba a sacarlle fotos isto, sacalle fotos outro, e subía e iba facendo un post. E poñía crónicas de cajadoiros. Crónicas de cajadoiros. E chamabas así. Sí. Entón empecé así, crónicas de cajadoiros. E cheguei a 3.000 non sei que. Entón iba subindo. Entón a xente, pois, partíase o cu co que eu vía. Nunca mellor dito. Sí, é que flipas, é que atopaba cada cosa tan extraña que a xente flipaba. Que bueno, pero de facer a foto sentado no cajadeiro. Eso sabe porque eu son así moi coñero e parto un pouco de mí mismo, eso para empezar, non? É que eu empecé a ver fotos no Instagram, cajando na neve. Sí, pero son feitas con IA. Claro. Cajando na neve, cajando no campo, cajando tal. Sí. Pero a mí, digo, teño que preguntarlle isto. A veces cando subes fotos así sin roupa, son IA, non tamén? A veces, bueno, agora últimamente sí, pero as que subía antes non, eran de verdade. Antes non sei, é que non hai tanto que che sigo, que che descubrín porque ti me seguías a min e un día se chos mando, dixo, pero a veces tes en plan contenido non sei que, e sales sin camiseta, aí todo musculitos, e digo, pero será ele ou é ella? Eso é polo conto das preguntas chorras que pos. Sí, pero esas fotos son armadas. Sí, a veces falas armadas, a veces falas reais, pero bueno, a maioría delas fajos así para facer o gilipollas, porque é para partirme o cu, sabes? Da xente. A peña pensa que é de verdade. Que anda aí? Que anda aí, ó? Pois... Isto hai que cortalo, Está que lo grabando, non? Pois, eu antes de que existira a IA, facío de verdade. Entón, mandaba a miña nai gravarme en vídeo. Eu tiña, por exemplo... Dixes a tua nai que te gravara cajando? Sí. Pero cajando de mentira. Cajando de mentira, pero facía... Sentado no váter. Facía o chiste, non? Entón, sí, sentado no váter, pero de verdade. Baixaba a roupa e sentábame no váter. Mamá, grava aí e tal. Partíamos o cu. O que pasa é que, claro, tuve que deixar de facelo porque miña nai partía o cu. Ai, meu fillo, que tal estás? Ai, pero iso está guai. Sí, está moi guai. De feito, teño un vídeo moi simpático por aí en algún lado que sale ela falando. Ai, meu fillo, pero que tal estás da cabeza? E despois estaba cagando, eu estaba así, mamá, dixeme ela, veña que se está a comida preparada na mesa, hai que comer. Eu, mamá, pero non se pode cagar tranquilo. Eu estaba co TV de Mortadelo e Filemón, non? Mamá, pero nin cagar me deixes tranquilo. Pois veña, pero estaba armado o vídeo, non? Que? Un vídeo era pactado con tua nai ou tua nai salía así? Non, eu dixi miña nai, ti grava, echábame para comer. Ela falaba, vale. Sí. Pero esos vídeos molan moito. Sí, son tolerías da cabeza. Pero tua nai... Claro, xa está acostumbrada, xa sabe como és. Sí, joder. Non se asusta. No, eu son un cachorro. Claro, a miña nai, por exemplo, o primeiro, cando empecé a facer vídeos e tal, dixo, pero ti non tes vergonza tal, agora xa lle dá igual. Sí, claro, joder. Agora xa sabe que é como unha parte de un, ou sea, esa parte de coña tal, pero saben que ti, quitando esa parte, que é o que falábamos antes, eres normal. Sí, ti podes ir a un sitio e comportarte. Sí. Pero non che pasa que a xente pensa que eres así todo o rato? Claro, porque a xente que che conoce solo de redes pensa que eres así o personaje ese, non? Pero despois a xente que che conoce de verdad, como eres ti, pois ven que realmente que tes esa parte. Hai outra persona aí detrás que é unha persona. Que non é un personaje, eu non considero que sea un personaje, é parte de ti, pero sácala en determinados momentos. Tal cual, sí, é como cando eres un niño pequeno que tes aí un personaje que faz así o gilipollas, pero ahora está lo extrapolando as redes sociales, non? Sí. É para partir tu cu de risa. Tal cual. O que me sigue dicindo é meu pai, miña nai... Non tes sentido? Claro, porque meu pai é moi así, non? Cada vez que... Como moi pai. Sí, e cada vez que lle contas unha carallada destas, pero ti non tes suixo, meu fillo, pero ti como fases... Pero ti cos anos que tes, ti con 37 anos. Pero tes 37? Non. Sí, 37. Vai, ó. Sí, joder, Vamos a facer as preguntas, veña. Escolle ou sufre? Orquesta ou PAF? Orquesta. E cerraría o PAF? Sí. Se escolles unha, tens que descartar a outra. Sí, vouche dar unha razón que é o que, bueno, me estou planteando porque eu antes levaba unha vida moi sana, non? Comía moi ben,
dormía as miñas horas, non bebía alcohol, bueno, igual unha copa de viño na comida, o que sea, pero que agora... O típico. O tema de levar un paf a traballar de noite conleva que moito desgaste, sobre todo de que non dormes nada, estou me destrajando por dentro a miña persona. O organismo. O organismo, sabes? Eu son consciente deso. Entonces, pásache factura. Eu iso non o quero na miña vida. Eu quero... Pero a orquesta non? A orquesta non, porque ainda que traballas de noite, traballas sano, non bebes alcohol, descansas moito máis, podes dormir moitas máis horas, sabes? É outro ritmo de vida, máis relajado. Pero hai que facer algo antes de que se arregle o paf. Hai que facer de todo. Porque ti queres salir desa vida. Querer queres. Claro, a ver... Pero non é agora a largo plazo. Sí, é unha idea que teño aí, pero, bueno, non quer dicir que vaya a ser mañá ni pasado, pero é algo que non vou estar toda a miña vida traballando nun pub, porque non quero. Xa. Pero, bueno... Quedarías ti co orquesta? Claro. Postos a elegir? Sí, no caso de que sea así, pois quedaríame co orquesta, sí. Vale, bueno, telo claro. Sí, clarísimo. Facer música para outros e nunca para ti, ou facer música para ti e nunca para outros? Iso é moi difícil, Porque disfruto moito facendo música para a xente e que vai un cacho de ti con eses artistas. Por exemplo, o último disco que fixen foi con Queen Randy, que fixen toda a produción e casi todos os temas. É unha pasada cando ves a ese artista salir nos medios, na televisión ou así. É que sabes que ti... É que ti estás detrás. Foi o que axudou a que eso fora adiante. Claro, iso é moi bonito, sabes? É increíble. Que axudes a esa persona a triunfar ou o que sea, para min eso é... Pero ti aí nunca levas mérito, non? Quen o leva é, ao final, o artista. Bueno, pero che dá igual. Levas mérito igual porque estás aí, non? Bueno, quen o sabe, guai, e quen non o sepa, dame igual, quero dicir... Sí, sábelo ti e sínteste ti ben. Sí, sínteste moi guai, eso está moi guai, é moi enriquecedor. Vale, o sea... E despois gravar temas para ti, mi madre, que para mí eso é unha carallada que indiola. Claro, aí pásalo ben... Se me quitas eso, me quitas un cacho de vida, sabes? Tens que escoller. Pois, igual escollería facer temas para min, porque, claro, é moi divertido, sabes? O proceso, a locura... A crear, que salga adiante, velo, non? Claro, é moi divertido e tamén forma parte da tua vida. Se che quitan eso, está che quitando algo. Entón, teníame que decantar por eso. Bueno, pero máis ou menos telas claras. Pois agora, escolle alguén, pode ser dos que nombrastes ou, en general, escolle alguén para que veña a cantar claro e mandalle un mensaje. Tens que coller unha persona sola, que dixas, me molaría que viñera aquí. Pois a mí molaría moito que viñera Lito. Lito molaría moito, porque ten moito que contar e pode facer un cantaclaro moi chulo. Así que vamos a invitar. Lito, vente para acá cajando leches. Lito fai un juego na túa apretada agenda. Sí. Pois para cerrar, que isto sí que é a única cousa do programa que non está para nada armada, teño unha caixinha e hai unhas preguntas. Vas a coller unha tarjeta, vala ler e vala contestar. Eu aquí sí que nin pincho nin corto porque nunca sei o que vai salir. Sí, ti non queres levar a culpa, claro. No, nunca. A ver, vamos a poñer que non se vexan, aí. Que non sei por qué, a ver, así que hai poucas tarjetas, teño que comprar máis. Casi sempre sale a mesma. Sí. Sí, non sei por qué, a xente colle... Dalle aí. Colle unha sola? Colle unha sola. A ver, pito, jorjorito, onde vas tan bonito? Mira, vou coller esta de aquí. Seguro que é unha mierda de pregunta. Unha vez dixo vaya mierda de pregunta. Ai, Dios mío, Jesús, vaya lá. Son filosóficas así. Sí, non sei. Home, esta, a ver. Seguro que é unha merda. A ver. Que farías se tuveras que volver a nacer? Sí, en serio? No. No, que va. Caleo. A ver, que sería lo primero que harías si dominaras el mundo? Interesante. Home, pois é o que quitaría... Si dominaras o mundo. Si dominara o mundo. Si mandaras ti sobre todo o mundo. Sí. Pois o primeiro que faría é quitar as guerras. Quitar as guerras e... Que non se puderan facer. E que nadie pasara fame, e que todos tuéramos boas condicións de vida. É moi normal, non? Home, é algo moi obvio, non? É máis hoxe en día con todo o que pasa. Mira, aquí estamos de paso, e o que importa é vivir felices o tempo que estamos aquí. É a miña filosofía de vida, e quero ser feliz eu e máis o que me rodea. Eu comparto todo. Ostras, que para chorar sobra tempo. A chorar a gangas. E para facer mal, sobra xente que faga mal. Si dominar o mundo, claramente,
buscaría todo o contrario, que fóramos felices todos. Hai que votar este home. Hai que buscar a maneira de que todos seamos felices e que teñamos boas condicións de vida, que non haxa nadie que este vivindo na calle, que todos teñamos unha vida digna. É complicado para chegar a iso. Si dominas o mundo e tes cartos para eso, vais aos pobres... Pero para dominar o mundo non quere dicir que domines e teñas cartos, Bueno, pero se dominas o mundo, podes conseguilos, non? Se dominas, que poñan máquinas a facer billetes. Mira, os cartos había que sacalos, non tiñen que existir. Que volvo ao trueque. Arraste-se yo. Eu arrejoche un pantalón se me das unha caixa de ovos, e cosas así. Sí, molaría. Volverías a eso? Sí, eu sí, pero claramente, os cartos é o peor invento que hai, macho. Porque... A ver, é o peor invento que hai, pero ao final, para conseguir unha cousa, que vas facer? Pero eso porque ti queres facer unha casa, e que? Con que lle pagas ao albañil? Pois de barro fala ou... De barro? De barro e palla. Vai vivir ti a casa de barro, non bon? Aló, pero me cajo de ola. Os cartos é o peor invento que hai, home. Non trae máis que desgracia. É verdad. Pois mira, agora para cerrar, vasme contestar unha pregunta. Ou mira, vas contestar mirando así a cámara. Cal sería a túa meta profesional ou teu soño? Dicir, gustaríame vivir solo desto ou a miña meta sería isto. Que sería? Para acabar a entrevista, ábrete aí. Chupao. Vivir do aire. Vivir do aire. Vivir do conto. Pois nada, mira, a miña meta, ahora mismo no que estou metido, na miña carreira musical. O que estou agora facendo é gravar un disco de 8 cancións, que estou collendo a música tradicional, temas que todo o mundo conoce, o Verdejallo, sabes, temas así tradicionales que todo o mundo conoce da infancia. Gallegos, extrapolalos mezclando con música urbana e sonidos actuales de hoxe, para conseguir sacar os temas, aqueles antigos que nos cantaban as abuelas, que agora traelos como novedad para a xente xoven que igual ainda non os conoce, pero con sonido urbano e que lle entre polas orellas, que é máis fácil. Entonces, é como un traballo de recolleita, pero musicalizado, non? Esa é a miña ilusión. Gostaríame poder chegar un futuro, se iso tuvera éxito, a poder vivir deso, facer os teus conciertos, estar de gira coa túa música. Para mí iso sería un soño, é un lujo, pero non é fácil, é moi difícil. Bueno, hai unha frase que eu non sei onde a lín ou a escoitei xa hai moito tempo, que era... Como era? Pois non me acordo. Era algo de... Se non o intentas... non me acordo agora, fuíseme a olla totalmente. Xa, pero é como que se non probas, nunca sabes. Claro, non me acordo agora como é a frase, joder, tiña aí na cabeza, era unha frase moi guai. Bueno, cando se me veña a mente como o teu que che caía mal... Si, é que a veces pasan esas cousas, hai lapsos. Sí, non sei, era unha... Se me é del éxito, non, que está moi vista. Era unha frase que dicía, se non o intentas ou non... Ou que... Nadie dijo que fuera fácil. Sí, eso sí. Por suposto. Nadie dijo que fuera fácil. Sí. Eu xa che dixo, non teño prisa, vou poquinho a pouco facendo as miñas cousiñas, poñendo unha pedriña hoxe, outra pedriña mañá. Nunca sabes, hai moita xente que triunfou e quen lle dixo que iba a triunfar. Hai que ir picando aquí e lá, e mentras disfrutar o camiño. E o camiño facer cousas que che gusten e se sale algo ben e se non, polo menos o camiño foi divertido. Claro que sí, sobre todo o principal é iso, que fagas porque che gusta a ti, e porque te divirtes, e iso a min enriqueceme moito, así que por eso fago. Pois moi guai, pois hasta aquí o Canta Claro de hoxe, que tal? Non me jorobes, pois eu quero seguir. Pois quedamos aquí, espectadores, que nos poñen en comentarios se queredes segunda parte. Virá o segundo capítulo? Virá Nando Jon a cociñar con Angie? Por supuesto, teredes rapidamente novedades. Capítulo. Pois un mensaje para cerrar algo, que queres decir? Hasta aquí Canta Claro e punto, ou queres lanzar un mensaje? Parroquia! Agichar máis que menos é imposible. Que guai, os rasiños por todo.